Bos días, diputados, diputadas, alcaldes e voceiros que nos acompañan, periodistas, funcionarios da Casa. Imos dar comenzo á sesión ordinaria da Corporación Provincial correspondente ao pleno do mes de xullo. Primeiro punto da orde do día e a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 30 de xuño de 2020. Non sei se hai algunha cuestión á acta. Parece que non. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Gracias. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é proposta de aprobación se procede do Plan Único de Cooperación cos Concellos. Ditame da Comisión, por favor. Fue dictaminada en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 23 de julio y le corresponde al Pleno pronunciarse acerca del dictamen favorable a la propuesta de la Presidencia presentada. Muchas gracias, señora secretaria. Para expoñer o contido do plan, ten a palabra dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Como vostedes saben e, ademais, poideron comprobar na documentación que se achega para este punto da orde do día do Pleno, en sesión extraordinaria do día 2 de abril de 2020 aprobábase a aprobación, valga a redundancia, das bases do Plan Único de Cooperación cos Concellos para o 2020 e posteriormente, o 3 de abril desta anualidade, se publicaban as bases e así se continuou con toda a tramitación administrativa despois de que todos os concellos presentaran as propostas e requerindolles as aclaracións ou documentación de engádega que fose necesaria e que non estaba completa nese momento. Tamén algunha aclaración ou corrección de erro. Posteriormente, pola Unidade de Obras e Plans, no Servicio de Contratación e Fomento, que é quen ten a responsabilidade na elaboración deste plan, e unha vez recibidas esas solicitudes por parte dos concellos, se tramitou axeitadamente, pasándolle as propostas ás áreas encargadas da xestión, segundo o programa do que se trataba. Diferentes áreas continuaron con esta tramitación ata chegar a proposta que se levou á pasada comisión e hoxe se trae aquí a pleno. Saben vostedes que todo isto é unha administración, que todo isto é un trámite administrativo complexo pola gran cantidade de documentación que implica, a que achega cada concello e que este ano, ademais, se vai aprobar condicionado a aqueles requerimentos que os concellos teñan que atender a posteriori deste pleno. Os concellos priorizaron os investimentos tendo en conta a situación na que estamos vivindo. E, entre outras cuestións, empezaron por priorizar as necesidades para as inversións, de tal xeito que, dentro das inversións que se fan a través deste plan único, que este ano, para os 67 municipios da provincia, chega a máis de 24 millóns de euros, preto do 64% deses fondos se destinan a 329 obras e suministros que teñen como finalidade mellorar e acondicionar estradas, accesos a núcleos de poboación e pavimentación de vías públicas. Os concellos tamén priorizaron o emprego e por iso se crean preto de 300 postos de traballo nun total de 59 concellos da provincia a través desa liña que é unha das principais e máis importantes do plan, que axuda a que se asente poboación no rural e que a veciñanza poida permanecer nos seus municipios porque vai acadar un emprego. E tamén priorizaron, como non podía ser de outro xeito, porque é obrigatoria ese apartado, o SAF, o Servicio de Atención no Fogar, e, ademais, e algo que non é menor, priorizaron as inversións para combater os efectos da crise derivada do coronavirus. Os concellos acolléronse a esta nova liña do Plan Único que decidiu abrir o Goberno da Diputación destinando a loita contra esta crise 1,2 millóns de euros do total do plan. Polo tanto, as prioridades dos concellos quedaron marcadas claramente neste plan único do ano 2020, atendidas tamén porque o reparto económico que se fai
destes fondos ten criterios obxectivos, é dicir, que se reparte cos mesmos criterios para todos os concellos da provincia de Lugo. Cremos que esa medida que se tomou xusto no momento oportuno de modificar as bases para que poideran destinar a loita contra a crise derivada do COVID parte dos fondos que dispoñían para obras foi atinada e froito delo é ese 1,2 millóns de euros que agora nos din os concellos que van a necesitar para implementar medidas nos seus concellos e, en todo caso, o que se demostra con este plan único é a capacidade de xestión que ten unha administración como a Deputación de Lugo para poñerse ao servicio dos concellos, para dotar con fondos económicos que teñen unha cuantía importante, tendo en conta que a maior parte dos concellos desta provincia son de menos de 5.000 habitantes e non dispoñen moitas veces de recursos para poder afrontar os gastos cotiás, para facer pequenas obras e melloras que contribúan a mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas e que este plan único si lles permite facelo. Ademais, cunha cuestión ben clara e é que as actuacións podían realizarse dende o día 1 de xaneiro, polo tanto, todas aquelas actuacións derivadas da xestión ordinaria do Concello en canto a obras e melloras para os veciños que queiran incorporar a este plan, pois o poden facer tamén. E nese sentido, creemos que o plan único, ademais de ser unha medida axustada, debería de ser exemplo e modelo para outras administracións que a día de hoxe aínda non contan con plans deste tipo. E pola miña parte, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Ahora, polo Grupo Provincial Popular, ten a palabra don José Antonio García. Gracias, señor presidente. Bos días a todos. Bueno, dende o Partido Popular o plan único foi apoiado desde un primer momento e creemos incluso que tivemos bastante que ver coa creación deste plan único na legislatura pasada. Nese sentido, vamos a apoiar esta proposta, porque a proposta dos concellos. Nos creemos na autonomía local, en ese sentido, con respecto ás obras que todos os concellos da provincia incluíron neste plan único, nada que decir. Por lo tanto, o sentido do voto vai a ser favorable, pero eso sí queremos facer unha serie de matizacións. Creemos que é moi importante decir que para nós o plan único da Deputación 2020 é absolutamente decepcionante. O foi desde o momento en que o Goberno, fai máis de 4 meses, non aceptou, nin quixo incluir, o que eran parte das enmendas que presentou este grupo provincial, unhas enmendas basadas, lóxicamente, nunha situación absolutamente excepcional, que creo que a nadie se lle escapa. Parece mentira que esta Deputación non sexa a proa dunha provincia nunha situación tan complicada como a que estamos a atravesar. Eu creo que non hai ningún autónomo, ni ningunha pequena empresa, ningún do tecido industrial, turístico ou comercial desta provincia que vexa que hoxe a Deputación Provincial de Lugo é unha administración preocupada por a situación na que estamos e con medidas excepcionales para unha situación excepcional. Vamos a aprobar un plan único en xullo. Falábase antes que se demostrou a capacidade da xestión. Non se demostrou ningunha capacidade de xestión. Chegamos tarde. Estamos en xullo, prácticamente dentro de 4 días en agosto. Nun ano excepcional e dunha urxencia total para as persoas, para as familias e para as pequenas empresas, medianas empresas ou autónomos desta provincia. Por lo tanto, a Deputación Provincial de Lugo non amosou nada, nin capacidade de xestión, nin sensibilidade ante a situación na que estamos. Aqueles 700.000 euros que creemos que era unha proposta realmente razoable, nin demagóxica, nin nada imposible, que solicitamos incluir a maiores para a situación na que estopábamos fai 4 meses, non se incluíron. É certo que despois falouse dunha modificación para axudar a concellos por as situacións, modificación que desde o primeiro momento dixemos que queríamos saber como se iban a repartir e nada sabemos sobre ese aspecto tampouco. Foi un plan, e é un plan cunhas bases tremendamente inseguras. Inseguras, de feito, crearon moitos problemas en moitos concellos, porque mentre se alardeaba por parte do Goberno de que estas axudas poderían rematar ou poderían ser trasladadas aos autónomos desta provincia, ás pequenas empresas, moitos dos secretarios municipais desta provincia dixeron claramente aos seus rexidores que isto non era posible. Por lo tanto, chegamos tarde. Chegamos sin a capacidade de demostrar que estamos ante un ano excepcional e chegamos sin ningunha medida
que realmente chegue ao fondo da crise que temos por diante. En primeiro lugar, a sanitaria, e xa apuntando unha crise económica tremenda que vai sacudir, que está sacudindo de forma clara toda esta provincia. Por lo tanto, para rematar, creemos que este plan único, como dixemos ao principio, é absolutamente decepcionante. É o primer plan único do novo goberno desta legislatura, o 2020, estamos en xullo, e non atalla ningún dos problemas que ten esta provincia neste momento. Os concellos non sinten que están respaldados por a Deputación en absolutamente nada que non sexa o que son o fondo deste plan que xa estaba nos anteriores anos. Por lo tanto, parece unha falta de capacidade e sensibilidade absoluta, é decepcionante para esta provincia e, por eso, respetando esa autonomía dos concellos e, lóxicamente, apoiándoa, en ese sentido será o voto, sí que nos parece que este goberno e esta Diputación non está á altura do que estuveron outras moitas deputacións no Estado. Despois, ou cando queiran, facemos un análisis de moitas propostas que se fixeron por deputacións en España. Moitas delas acabando en apoios directos ao tecido industrial e empresarial da provincia. Aquí nada, non hai nada novo, non hai ningunha capacidade de analizar a situación tan extraordinaria na que estamos. Por lo tanto, xa lles decimos apoiar o plan único no sentido no que é o mesmo destes últimos anos, pero criticar a falta de xestión, criticar a decepción que conleva que non se atalle nesta provincia por parte da Deputación a situación absolutamente excepcional e que non se tomen medidas, como no seu momento se demostrou cando non se quixo incluir gran parte das propostas que facía o Partido Popular desta provincia neste sentido. Moitas gracias, don José Antonio. Ten agora polo Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego a palabra don Efrén Castro. Ben, eu non sei como calificar a intervención do señor García, máis que de completamente demagóxica, xa comenzando por atribuirse o mérito á maternidade do plan único. Xa o temos falado neste foro, en outros moitos, ali onde o Partido Popular goberna non existe nin plans únicos nin ningún outro modelo de distribución dos fondos con criterios obxectivos. Por lo tanto, esa presunción de que vostedes o fanno cando están na oposición, pero se gobernan, nin nesas diputacións que gobernan, nin, sobre todo, na Xunta, porque menos criterios obxectivos para distribuir os fondos da Xunta de Galiza hai de todo. E despois continúan ca demagoxia de sempre de falar de cousas como se a Diputación tuvera competencia en todo. Oiga, o mellor tecido industrial e de autónomos, o mellor a Xunta ten que aportar algo e axudalos, non? Aquí a Diputación dá casi todos os seus fondos aos concellos. Unha parte moi importante está ou nos concellos ou nas residencias de anciáns, que tamén é competencia da Xunta. Por lo tanto, eu creo que se van seguir gobernando a Xunta de Galiza, vayan pensando en facer algo. E non critiquen aquelas institucións como esta, que marca desde hai anos o reparto con criterios obxectivos dos seus fondos. Despois os concellos poderán facer o que estimen con os seus fondos, pero esta Diputación reparte os concellos con criterios obxectivos que, ademais, todos aceptamos por unha gran maioría. Por lo tanto, este exercicio de demagoxia e de decir non sei o que, cando vostedes non fan nada, máis alá de publicidade, Xunta de Galiza que fixo publicidade e repartir os seus fondos de modo escurantismo, entón, claro, esta crítica, se vostedes actuaran de outra forma, poderíamos aceptala. Pero, volvo a decir, é un paso importante, síguese con o acordo que tiñamos de legislatura, que é seguir repartindo con criterios obxectivos os fondos e, polo tanto, un avance para esta provincia. Moitas gracias, don Efrén. Doña Pilar, segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Eu, señor García, de verdad, é que a veces me costa entender o Partido Popular nesta institución, porque, mire, eu recordo a vostedes dicindo que non entendían a urxencia de aprobar o plan único. Agora din que o plan único ven tarde, cando non puido vir antes. Eu creo que vostedes olvidan eses meses nos que non transcorrían os plazos.
Sinceramente, creo que sería oportuno que tiveran un pouco máis de coherencia nas propostas e no sentido da súa palabra, un pleno detrás de outro. E mire, nós tamén defendemos a autonomía local, dende logo, con moitísimos máis avales que a vostedes. Non hai máis que comparar a Diputación de Ourense e a de Lugo. Non vou a poñer máis exemplos. Ou a Deputación de Lugo e os plans da Xunta de Galicia. Di que vostede tamén que vostedes presentaron, e foi certo, enmendas ao plan único e que non foron aceptadas. É verdade. Creo que estivemos bastante atinados, porque na proposta que facían vostedes sobre o programa de reto demográfico, home, ni unha sola solicitud, nin un euro pediron os concellos para a súa nova liña proposta para este programa, pero non é que non o pediran os concellos máis izquierdosos, vamos a decirlo así, é que nin os seus concellos pediron un só financiamento para esa liña. E tamén di vostede, e ademais enchese a boca cando o di, dicindo que esta institución tiña que ser a proa da provincia, pero é que esta institución é a proa da provincia. Mire, 24 millóns de euros, dos que 21,3 os pon esta institución provincial, pero é que foron 70 millóns de euros os activos que puxo esta institución en movimento na provincia de Lugo. Vostede coñece algunha outra institución que fixera este despregue nos últimos meses? Eu non. E vostede tampouco, señor García. Polo tanto, non veña a decir que os empresarios non saben ou que os concellos non saben, porque queixas dos concellos non hai. E estes 70 millóns de euros revirten na economía da provincia de Lugo, porque non se escapan desta provincia. Revirten actuacións e na economía da provincia de Lugo. E falou vostede de bases inseguras deste plan único, cando son unhas bases absolutamente garantistas para os concellos, pero tamén para a institución, porque tamén temos aquí responsabilidades. E non podemos permitir que o plan único sexa un lastre da economía desta institución para próximos anos. E xa non llevo a falar de competencias, porque vostedes aquí veñen a pedir o que non fan noutros lados cando gobernan. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señor García, segundo turno. Bueno, lamentamos moito que sigan tirando dos seus eslóganes de sempre, mirando nos demais o que non son capaces de facer. Volven a falar de demagoxia, que é o que sempre acusan o Partido Popular de demagoxia. Lástima que noutros concellos o que aquí lle chaman noutras deputacións o que aquí lle chaman demagoxia si sexan medidas reales que chegan aos veciños. Na provincia de Lugo non. Siguen falando de que o plan único que en autoría. Eu recordolles quen leva gobernando esta Diputación desde fai máis de 12 anos. O Partido Socialista e o BNG. Por que se creou e sempre en contra do plan único? Por que se creou? Porque un deputado na anterior legislatura rompeu a disciplina do Partido Socialista e conseguiu, co apoio do Partido Popular, que se conseguiran moitos acordos que, cando vostedes tiñan a maioría, bloqueaban sistemáticamente durante 12 anos. Por lo tanto, tontos e os xustos cas súas explicacións. Despois utilizan, tampouco é o día máis adecuado para falar en contra da Xunta de Galicia, que sempre é o que fan. Atacar a Xunta de Galicia, atacar ao señor Feijóo, atacar a Diputación Provincial de Ourense, todo eso é nefasto. Hoxe é o día para analizar o nefasto que é. Xa ven que tontos son os galegos coas súas historias. Por lo tanto, un pouco máis de humildade. Deixen xa a Deputación de Ourense, deixen xa a Xunta de Galicia, que xa se manifestaron fai 4 días os ourensanos e os galegos. Vamos a centrarnos no que facemos aquí. Miren o que fa a Deputación, o que dice e fai a Deputación de Cáceres. Queremos que todas as empresas e autónomos desta provincia teñan instrumentos e axudas directas para a situación tan grave na que estamos. O que fai a Deputación de Sevilla. Vamos a presentar subvencións a empresas e autónomos en todos os concellos de menos de 20.000 habitantes. E Lugo, saian á rúa e falen cos autónomos, falen cas empresas ou falen cas familias e a ver se hai unha sola que sexa capaz de decir que a Deputación de Lugo é a proa desta provincia, como a señora voceira do Partido Socialista inmodestamente acaba de aclarar.
Por lo tanto, vamos á realidade. Estamos no plan único que houve nos últimos anos. Esta Deputación non foi capaz, claro que non, de adaptarse á situación na que estamos, de tomar medidas adicionais. E xa o fixemos nas enmendas e o analizamos nas enmendas. E, efectivamente, aínda presumen de que se desestimaron. E agora dice vostede que os concellos non reconocen un problema demográfico e social nesta provincia. Iso é o que quere decir? Pois equivócase, porque sí que o ten. Se non son capaces de analizar nin eso, pouco se pode xa esperar de vostedes, porque ese é o gran problema que ten esta provincia. E analizalo xa debería ser a lección unha bastante superada. Por lo tanto, xa para rematar, porque creo que está explicado, o plan único do 2020 para nós é decepcionante, non deixa de ser un corta e pega dos outros anos e, dende logo, non ten en conta a situación auténticamente tráxica na que está esta provincia, como todas as demais provincias, desgraciadamente, neste ano a raíz da situación sanitaria e da económica que se aveciña. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno. Sí, ben, home, señor García, se falamos de como se deben repartir os fondos, o mellor un dos peores exemplos na historia desta institución, ou habría que retomarse outros máis pretéritos que tampouco eran exemplo por todo o malo, foi o reparto que fixo mentras vostede era vicepresidente. Repartiuse única e exclusivamente aos concellos do corpo político do Partido Popular un montón de millóns non os meses. Foi o que lles deu tempo a facer. E vostedes son os que nos dicen a nós que son os aladides do reparto de fondos con criterios obxectivos. Home, eu creo que incluso vostede, que era vicepresidente nese curto goberno, home, é que facernos comulgar con rodas de muiño, e creo que a xente máis lista que é eso, non? Despois, se quere saber quen cree que somos a proa na provincia de Lugo, pois fale con as asociacións deportivas, con as asociacións culturais, con aqueles ancianos ou aqueles familias de ancianos que teñen a persoas nos centros de maiores da residencia, da Diputación, porque toda esa xente está abandonada por a Xunta de Galiza, porque estamos cubrindo nos as eivas das competencias da Xunta de Galiza. Por lo tanto, veñen aquí con unha serie de leccións e aquí chegamos hasta onde chegamos, pero non vamos facer todo o que deixa de facer a Xunta de Galiza. E non veña con os resultados electorais, porque son moi dignos, pero se lle compro ese argumento de que non podemos criticar a Xunta de Galiza porque ganaron as elecciones, vostedes non poden criticar este goberno porque os lucenses e as lucenses non lles dan o control desta Diputación. Entón, ese argumento, se lle vale para a Xunta de Galiza, vale para que non nos digan nada aquí. Entón, vayamos con argumentos máis serios. Se ganen ou non as eleccións, cada cousa que deixen de facer e que perjudique os lucenses, nos vamos a poñer aquí sobre a mesa, gústelles ou non lles guste. E volvolles a decir, eu non sei que molestalles que as diputacións onde goberna o BNG e o Partido Socialista se baixan un exemplo de reparto con criterios obxectivos. E ali onde non están, vostedes non o fan, entón non están legitimados para dar leccións. Moitas gracias, don Efrén. Ten un turno de peche do minuto, señora Porto. Mire, señor García, eu entendo que vostede queira xustificar o voto a favor deste plan único con este argumentario que nos trae o Pleno e di que nos acudimos aos eslogans. Eu digolle que aquí houve unha plena resposta durante a crise que xerou o COVID, atendendo a organización do traballo desta casa en primeiro lugar, implantando as medidas de seguridade que foron exemplo para outras administracións que aínda a día de hoxe as teñen deficientes, adaptouse o plan único para atender as necesidades dos concellos, todo ese material que se distribuiu entre os concellos chegou dende a Deputación de Lugo en tempo, en moita máis cantidade do que achegaron outras administracións, sí señor, en moitas administracións non cumpliron co papel que tiñan de distribuir o material que lles mandaban desde o Goberno central e fixérono con chanchullos hacia os concellos e incluso entregando material caducado. A asistencia técnica aos concellos estivo presente, igual que o fixo a FEGAN desde o primeiro momento, non poden dicir o mismo outras administracións. Puxemos a disposición da Xunta de Galicia as residencias en marcha unha campaña de promoción da provincia de Lugo. Pero voulle a decir unha cousa, señor García. Vostedes non son os artífices do plan único. Vostedes son os artífices de condicionar o plan único nun mandato que xa rematou. Moitas gracias. Moitas gracias.
Rematado o debate, sometemos á votación o Plan Único cos concellos da Diputación Provincial de Lugo para o ano 2020. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é consulta pública previa á aprobación da Ordenanza Xeral de Subvencións da Diputación Provincial de Lugo. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 23 de julio y le corresponde al Pleno pronunciarse acerca del dictamen favorable a la propuesta de la Presidencia que se presentó en la meritada comisión. Muchas gracias, señora secretaria. Para facer unha breve exposición do asunto, ten a palabra a doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señores deputados, señores deputadas e público en xeral. Bueno, o que se trae para someter a aprobación é un trámite preceptivo que o establece a Lei do Procedemento Administrativo Común, precisamente coa finalidade de mellorar a participación ciudadana antes da elaboración de calquera regulamento, e o que se trae para a súa aprobación é a consulta pública previa sobre a aprobación da Ordenanza Xeral de Subvencións da Diputación de Lugo, que se vai poñer a exposición pública na páxina web da Diputación durante 15 días hábiles para que calquera cidadán desta provincia poida manifestarse. Así que nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Don Efrén, non sei se quere intervir. Moi ben. Por o Partido Popular, en principio, ten previsto que interveña neste punto don Javier Castiñeira. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Efectivamente, se a ordenanza está desfasada, pois entendemos necesaria a súa modificación. Entendemos tamén que se faga esta consulta previa, posto que é necesario ese trámite de participación cidadá. O que si pedimos é que en sucesivos trámites desta ordenanza que se faga conxunta de portavoces, que isto se traballe na xunta de portavoces, porque é unha ordenanza que entendemos moi importante para a Diputación de Lugo. Ordenanza de subvencións na que entendemos representamos a moitos entes tamén, a moitas asociacións dos nosos concellos. Evidentemente, queremos participar nesa ordenanza. Se lle vai a permitir participar aos veciños que este trámite, evidentemente o Partido Popular quere estar nesa xuntanza, polo tanto, queremos tamén que neste pleno se faga ese compromiso, de que sí se vai a citar aos grupos para traballar sobre esa ordenanza que sí nos parece moi importante porque se moven moitos recursos desta Diputación e é fundamental que esteña consensuada con todos os grupos. Simplemente esa cuestión. Moitas gracias, señor Castiñeira. Doña Mayra. Moitas gracias. Indicarlles que neste momento ustedes xa poden tamén manifestarse, facer o seu pronunciamento desta ordenanza, con independencia de que se vayan a reunir en xunta de portavoces, da mesma forma que unha vez se faga este trámite, como sabe, ten a aprobación inicial, logo se pode emendar e traer tamén para a súa aprobación definitiva, co cal ustedes van a ter a oportunidade de facer as achegas que estimen oportunas. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Non sei se o señor Castiñeira moi ben. Rematamos, por lo tanto, o debate do punto. Sometemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é unha proposta de goberno para reclamar a reapertura dos centros de saúde. Perdón. Salteime un punto. Sí, perdón. O punto número 4. Punto número 4, de modificación do orzamento da Diputación 2020 vía transferencia de crédito, xustamente para poder financiar o Plan Único. Así que, para expoñernos este punto, ten a palabra a doña Mayra. Moitas gracias, señor presidente. Neste caso, o que traemos é unha modificación do orzamento, precisamente para adecuar os créditos para facer posible a execución dos investimentos presentados polos concellos. Para iso é preciso modificar as partidas orzamentarias de aproximadamente 11 millóns
que é o que se somete precisamente pois, para a aprobación, coa finalidade esa de poder executar o plan único. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Alguna intervención? Sí, señor Castiñeira. No, simplemente xustificar a abstención do Partido Popular. Efectivamente, como dice a deputada, pois se van a usar 11 millóns de euros do remanente que tamén ven a este pleno, non? E que nos vai a permitir pois modificar esa partida e sumarlle hasta 21 millóns de euros ao plan único. Se non houvese remanente, pois sería imposible, eu creo, que levar un plan único viable. En este caso, pois, ese uso do remanente non se lle puxo ningunha pega, igual que tampouco se lle puxo ningunha pega aos anteriores 4 millóns de euros que se fixeron pois, para diferentes solicitudes que fixo o Goberno, pero chama a atención que para os 700.000 euros que propuxo o Partido Popular si había pegas técnicas neste caso por usar o remanente, posto que, bueno, pois eso podería fastidiar a regla de gasto e demais. Ou tamén, no mesmo caso, cando solicitamos un plan de reactivación da economía lucense de axudas post-Covid para os afectados polos ERTES. Entendemos que hai un agravio, as cousas que propón o Partido Popular pois se xustifican con que non se pode usar o remanente, cando veñen do Goberno señan 15 millóns de euros, como son este caso, 11 máis 4 do anterior suplemento, pois non hai problemas ningún. Por lo tanto, pois vai aí a nosa xustificación desa abstención, ademais que, bueno, os movimentos todos que se fan de partidas e demais están reaxustados polo Goberno. A nós non se nos chamou para informarnos en cales se movían ou non. Entendemos neste caso que é unha cuestión do Goberno, polo tanto vai aí a nosa abstención, evidentemente cos votos do equipo de Goberno chega e coa abstención tamén do equipo do Partido Popular, pois tampouco impide que se leve a cabo ese suplemento de crédito que é necesario, como dicíamos antes, para levar adiante o plan único dos 20 millóns de euros, que, como dicía o meu compañeiro José Antonio, pois dista moi pouco do anterior plan único. Simplemente pois se modifican algúns plazos e se permiten gastos para o COVID. Que, en definitiva, pois é un 5% deste plan único, é 1.200.000 euros os gastos que os concellos fan para material do COVID. Gastos en xeral, señan do Partido Popular, señan de calquer outro partido. E con respecto ás axudas, pois, evidentemente, aí sí que non había garantías, posto que os técnicos se fixeron varias preguntas desde os servizos técnicos dos concellos, non había garantías para poder incluir no plan único planes de axuda a empresas. O sea, resumindo, os técnicos dos concellos decían que era inviable dar subvencións con subvencións. E a iso, pois, por moito que se lle pideu, pois non contestou os servizos técnicos da Diputación e si contestou o presidente, pero non daba certas garantías. Por esas circunstancias, o Partido Popular vaise abster na modificación de crédito. Moitas gracias, don Efrén. Quere intervir? Moi ben, doña Mayra. Moitas gracias. A verdade é que me chama a atención porque resulta un pouco incoherente votar a favor fai uns minutos do plan único e agora precisamente da modificación que é unha transferencia de crédito precisamente para adecuar as partidas para que se poida executar o plan único que propoñen pois, todos os concellos desta provincia, non voten a favor, porque sin este trámite non estaría habilitado o crédito para poder facer eses investimentos. Non se trata da aplicación de remanentes. A aplicación de remanentes xa se fixo noutro pleno, mediante o suplemento. Agora, o único que traemos é precisamente a modificación das partidas de crédito para poder executar os investimentos que piden nos diferentes concellos. Os 11 millóns de euros xa estaban incorporados ao orzamento. Non son 11 millóns a maiores, non. En todo caso, eso, obviamente,
respetando esa autonomía local, non? Que todos vimos a defender aquí, me parece moi incoherente o que acaban de decir, que se van a abster entendendo isto como se se tratara de un suplemento novo de crédito. Non, o crédito xa existe e o único que se trata é de metelo e incluílo en cada partida para adecualo ao que pedimos desde cada concello. Pero, bueno, vostedes sabrán. Gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Señor Castiñeira. Moi brevemente, non sei, eu creo que dimos as razóns concretas e explicamos de incoherencia absolutamente nada. O sea, simplemente lles estamos dicindo que os remanentes, cando os pide o Partido Popular, non se usan ou non se poden usar, cando os remanentes o usan o Goberno, pois sí se pode usar. E, de feito, o que estamos a dicir é que nós non temos, ni nos chamaron, porque eu creo que non nos chamaron ni unha sola vez para reunirnos do plan único. Evidentemente, claro que respetamos a autonomía local, por eso non impedimos que se leve adiante o plan único. Pero xustificamos, efectivamente, que unha medida económica na que nosotros non tuvemos absolutamente ningunha participación, ni nos explicaron absolutamente nada. Por lo tanto, pues, evidentemente, aí vai a nosa abstención. Se viñese consensuado como foi outros anos, pois estaría claro. Se aceptasen os 700.000 euros que no seu momento puxemos para suplementar o COVID ou outras actuacións como as que nosotros estamos dicindo, pois claro que votaríamos a favor. Eu creo que non é unha incoherencia, senón estamos xustificando o voto perfectamente. Moitas gracias, señora Mayra. Turno de peche. Ben, en todo caso, decir que se os seus concellos, os que ustedes aquí representan, pois van a poder executar o plan único, non vai a ser porque conten co seu apoio. Dende logo, o que non é razonable é que aprobemos o plan único por unanimidade é precisamente un trámite puramente administrativo, porque o que usted está dicindo agora do remanente xa foi debatido noutro pleno, e simplemente o que se trata é da modificación das partidas, de un trámite meramente técnico, pois non o aprobemos por unanimidade, pero, bueno, que teñan seguros os concellos de que van a poder executalo sin o seu apoio. Eso está claro. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Señor Castiñeira, brevemente que quero dicir unha cuestión. Falaba vostedes das garantías do presidente, que non eran garantías. Mire, eu creo que, e sería bo ir ás hemerotecas, incluso os registros oficiais, en ningún plan único se deron tantas aclaracións de como se podía utilizar os fondos do plan único. En ninguna ocasión, porque foron reiteradas as cartas que se enviaron aos alcaldes por múltiples vías para que tuveran todo clariño. E eran informes, o sea, eran cartas que además acompañaban informes dos servicios técnicos. Por tanto, garantías todas. E se decía que podían aplicalo relacionado co COVID, a parte que liberábamos de investimento, para todo o que consideraran oportuno. Todo. E todo é todo. Axudas a empresas, a comercios, a autónomos, a todo. E iso está exposto así por escrito. Non é que o diga, é que está por escrito. Por tanto, garantías todas, porque non era de palabra, era por escrito. E, mire, nós non facemos o plan único, O plan único fan os concellos. Aquí o que facemos é montalo nun libriño, que é este libriño que temos todos, montalo aí e aprobalo. Pero quen fan o plan único son os concellos. Eu non vou a ningún concello dicir o que ten que pedir, nin a que quere destinar o seu plan único. Por tanto, fano eles. Así que, se queremos que salga adiante o plan único, sería bon dotalo de fondos, porque se non se dota de fondos, as partidas pertinentes, dificilmente se pode executar o plan único por parte dos concellos. Pero vamos, vostede, o que se refere ás garantías que lle deu o presidente, eu digo que todas as garantías, porque así se manifestou por escrito. Aclarado este punto, para que non quede dúbida sobre o que se fixo e sobre o que se comunicou aos alcaldes e alcaldesas, sometemos a votación
a proposta de modificación do orzamento da Diputación vía transferencia de crédito. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobado esta modificación do orzamento. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que agora sí é o punto número 5, de proposta de Goberno para reclamar a reapertura dos centros de saúde pechados. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Bueno, pois, como ben di o título da moción, é para reclamar a reapertura dos centros de saúde pechados. En concreto, o centro de Parga xenerou moitas protestas e alarmas ante os veciños. O que vimos na historia, pois, pechouse durante a declaración do estado de alarma. Aí incluso hubo unha certa comprensión por parte dos veciños, xa que, bueno, pois, tomáranse varias medidas e parecía, bueno, naquele momento que era unha medida temporal ou así se vendeu, incluso aceptaron, pero rematou o estado de alarma e despois dixeron que era por culpa de que non había posibilidade de facer circuitos diferenciados para os positivos ou sospeitosos de COVID e os que eran por outras enfermidades. Tanto o Concello de Guitiriz como a Comunidade de Montes ou a plataforma Parga non se divide, incluso se ofreceron máis alá das súas competencias a colaborar incluso económicamente para obras ou solucións temporais como o aluguer de algún módulo sanitario, como se fixo noutros sitios, sin ter resposta por parte da Consellería. Outros centros de saúde con menos carga asistencial que o de Parga pois seguiron abertos, que é o lóxico e o normal. O Concello, pois eu creo que se lle enganou porque se lle trasladou que aquel primeiro peche, que era só un traslado momentáneo do persoal, pero que iban volver en canto se levantara o estado de alarma, e o que xenerou isto é que o centro de saúde de Guitiriz pois está colapsado, ten máis de 1.700 usuarios e atende a unha extensión de uns 294 km cuadrados e xenera que está colapsado. Claro, sorpréndelle moito a nós e aos veciños daquela zona que hai detrás dos eslóganes que ten o Sergas como usuario ao centro do sistema, a chegar os servicios ao rural para que sexa un rural vivo, ou que decía o señor presidente da Xunta que a atención primaria vai ser vital durante o desconfinamento. Pois o que vemos é que durante o desconfinamento cae e abandono os centros de saúde rurais, como é este caso, e como hai outros que ou peches ou retiradas de algúns especialistas. Polo tanto, solicitamos a Xunta a inmediata apertura de centros de saúde pechados, en concreto os de Castro de Rei e Parga, que digan xa cando os van a abrir e que medidas van poñer para que sexan seguros, e que no caso de que haxa que facer algunha obra ou algún aluguer, pois que evidentemente non sean nin os concellos nin ningunha outra asociación a que teña que cargar con esos custos. Por lo tanto, pois unha vez máis se aproveita calquera excusa para precarizar o sistema de saúde público e para precarizar o rural e, por lo tanto, pois a nosa oposición e a nosa exigencia de que esos servicios volvan a estar activos o antes posible, que ten que ser xa, e a nosa condena a utilizar a pandemia para recortar servizos. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Ben, por o Grupo Popular, ten a palabra don Francisco Balado. Sí, moitas gracias. Bos días a todos e todas. Bueno, primeiramente, dicirlle ao señor Castro que os dous centros de saúde aos que se fai referencia no texto da moción non están pechados. Están abertos durante 2 ou 3 días á semana para a prestación de servizos de enfermería, extraccións de sangue, curas e sintrón. Polo tanto, dígolles a vostedes o mesmo que lle dixen o voceiro socialista que presentou esta moción en Castro de Rei,
que digan a verdade. Estamos a falar de centros de saúde nos que non se prestan servizos médicos, pero non están pechados. Están abertos para a prestación de servizos de enfermería durante 2 ou 3 días á semana. O que pasa que como esta moción, como dixo o compañeiro José Antonio García, é outra moción de eslogan das que presentan vostedes, forma parte do discurso do medo, da alarma e do catastrofismo que foi a estrategia que seguiu a esquerda galega na precampaña e na campaña electoral en relación a certos temas como a sanidade, a educación, dicindo que iba a vir o apocalipsis, ao final non veu o apocalipsis, nin se abriron os sellos, nin viñeron os jinetes, nin veu ninguén. O que lles pedimos é que non utilicen a situación de pandemia para facer política. Vostedes o que dicen é que nós utilizamos a pandemia para recordar. Non é así. Son vostedes os que utilizan a situación de pandemia para facer política, e ademais política de baixo nivel. E volvolles a decir o que lles dixen antes. Esta moción puidera ter sentido se solicitara pois que volvan a prestarse servizos médicos en Parga e en Castro de Rei, pero non que se diga que están totalmente pechados cando non é así. Entre as medidas de seguridade adoptadas por parte da Consellería de Sanidade dende que se orixinou a situación epidemiolóxica actual provocada polo coronavirus, a Consellería estimou, como ben dixo vostede ao principio, que non era posible manter separados os circuitos de pacientes con patoloxías derivadas do coronavirus dos pacientes con patoloxías derivadas de outras afeccións, polo que, primeiramente, é certo, coincidindo co que dixo vostede, adoptouse a medida de peche destes centros de saúde, peche total, destes e doutros, durante o período no que durou o estado de alarma. E, posteriormente, no mes de xuño, abríronse estes centros de saúde, como dixen antes, con prestación de servizos de enfermería, servizos de curas e demais. Polo tanto, estamos a falar dunha actividade provisional ou transitoria, non estamos a falar dun peche definitivo. Evidentemente, se estivéramos a falar de que se vai o médico para sempre destes centros de saúde, pois teríamos un problema todos. Dende que se decretou o estado de alarma, é coñecido que a situación de todos os centros de saúde mudou sustancialmente. Dice vostede que está saturado, que está colapsada a sanidade. Mire, non hai centro de saúde en ningún concello hoxe que esteña colapsado, por varios motivos. Primeiro, porque desde que se decretou o estado de alarma, non se atende a maior parte da xente presencialmente. Prímase a atención telefónica. Evítase o desprazamento dos pacientes aos centros de saúde. Redúcense notablemente as consultas presenciais. E todo elo por razóns de seguridade para evitar o contacto directo entre pacientes dentro do propio centro de saúde e entre pacientes e facultativos. E no caso do consultorio de Parga xa hai máis de 2 semanas que se lles dixo aos veciños, ao concello, a toda a xente que estaba preocupada, que se trataba dun consultorio pequeno, que non reunía as condicións técnicas para habilitar o doble circuito que se requería actualmente, un para os pacientes sospeitosos do coronavirus e outro para pacientes con outras patoloxías. E no de Castro de Rei, igual. Sucede o mismo, estamos a falar dun consultorio pequeno, un consultorio no que, ademais, non hai ningún motivo para pensar que se vai a pechar o que é o servizo médico, porque a plaza de médico non se amortizou, non se reduciu tampouco sustancialmente o número de tarxetas sanitarias como para pensar que efectivamente se pode amortizar a praza de médico ahora mismo sigue existindo como tal, un consultorio que non lle costa nada aos Sergas, porque os gastos de mantemento, de limpeza, de electricidade e calefacción son asumidos polo propio Concello. Polo tanto, eu sería o primeiro preocupado, como alcalde, se vira que efectivamente en Castro de Rei se amortiza a praza de médico. Aí sí, pero non habendo amortización da praza médica e tendo, pois, máis ou menos a garantía de que, unha vez que remita un pouco esta situación de pandemia, no mes de outubro aproximadamente, se pode rehabilitar o servizo médico, non teño ningún motivo para estar preocupado. Polo tanto, eu creo que o que hai que facer é pedir o correcto, que se retomen os servizos médicos, que neso sí, entendo que todos estamos de acordo en que se retomen os servizos médicos nun centro de saúde, pero non decir que un centro de saúde está pechado cando non é así. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Balado. Ben, ahora por o Grupo Provincial Socialista ten a palabra dona Pilar. Gracias de novo, señor presidente. A verdade é que últimamente vimos presenciando peches en servicios médicos fundamentais na nosa provincia, pero tamén fora delas, restriccións na atención sanitaria que evidentemente non é a mesma en función de onde nos toque vivir, baixas que non se cubren, vacacións que non se cubren,
Centros de saúde que ata fai pouco contaban con 3 médicos, hoxe non os teñen, están con un só, e deso poderíamos falar largo e tendido, sobre todo cando hai que ter en conta que nos contamos nesta provincia cunha poboación que está moi dispersa, que está máis avellentada cada día e que necesita atención de proximidade. Non é o mesmo falar que consultar presencialmente. Eu creo que iso yo vai a decir calquera médico, señor Valado. Non é o mesmo, máximo cando estamos falando con persoas de idade avanzada que a veces teñen serias dificultades para expresar o que sinten e o que lles pasa. Eu vou a poñer un exemplo. Unha doutora, no día de onte, atendeu no seu centro médico habitual arredor de 40 pacientes, en horario de 8 da mañá a 3 da tarde, 2:30, porque tivo que salir media hora antes e logo lle digo para qué. Unha boa parte deles en atención domiciliaria. A única enfermera que a acompañaba atendeu a casi 30 pacientes, moitos deles en atención domiciliaria, outros no propio centro. E esa doutora da que lle falaba, cando rematou ali, foise a cubrir unha guardia a outro centro médico, outras 8 horas. E hoxe, ás 8 da mañá, volvía a estar no seu centro médico. A vostede parecelle que isto é unha atención sanitaria e de calidade? Nin para eles, nin para quen a recibe. E deso é o responsable o Partido Popular. A Xunta de Galicia, eu non sei se vostedes se dan conta, pero eu creo que é bastante evidente, vai na dirección contraria das demandas da sociedade, pero tamén en dirección contraria do que nos están recomendando cada día os expertos en materia sanitaria, e máis neste momento, porque que están reducindo as prestacións sanitarias en lugar de incrementalas. Este era o momento de facer un reforzo en sanidade para estar preparados para o que poida vir e non estar mermando as prestacións sanitarias que estamos recibindo os galegos e galegas. De verdade que esta mala intención dos Sergas, e eu o digo así, esta mala intención dos Sergas, queda revelada no cambio de motivos para argumentar o peche do consultorio de Parga. Vostede acaba de dicir o día 6 de xullo, e como se recolle nesa declaración institucional que se aprobou por unanimidade no Concello de Guitiriz, o Sergas centraba a súa negativa nas supostas deficiencias do edificio. Agora xa non é así. Agora esgrímense argumentos sanitarios mediante os que alegan que o centro non dispón de circuitos diferenciados para pacientes sospeitosos de ter o COVID e pacientes non sospeitosos de non telo. Son simples excusas, señor Valado, porque se o edificio tiña deficiencias graves, que non as ten, pero se as tivera, como vostedes dicían, tería que ser pechado antes do COVID. Non tiña por que ser pechado coincidindo co COVID. E a falta de circuito, dese circuito non está motivado, non motiva, afortunadamente, o peche de consultorios como o de Muimenta, Lousada, Guntín ou Nadela, a non ser que tamén haxa unha intención oculta de pechar eses centros. E non se entende, ou alo menos non se entende con claridade, que nun momento no que o COVID aínda non desapareceu por completo, no que se está aconsellando reducir aglomeracións, sexa unha boa medida sanitaria concentrar a todos os veciños no centro de Guitiriz. Estamos falando de ir ao médico, non estamos falando de ir á feira, señor Valado, son cousas ben diferentes. A verdade é que me quedo tamén abraiada cando lle oigo decir que a boa xestión dos Sergas é que os concellos paguen a luz, paguen a auga, paguen as obras dos edificios incluso. Home, a verdade é que non estaría mal, non? Que incluso esas medidas se aplicaran mesmo a esta casa. Por que non? Que veña a Xunta de Galicia, que nos pague a auga, que nos pague a luz, que nos pague as obras que teñamos que facer, que logo xa nos encargaremos nós de dicir como tapamos os buratos das carreteras, señor Valado. Eu creo que estas medidas non son serias no momento que estamos vivindo. Creemos, ademais, que a sociedade así o evidencia e así o demanda, e os sanitarios tamén, os médicos e os demais sanitarios. Porque isto é unha cuestión que estamos vivindo en todos os concellos da provincia. Se hasta fai pouco non tiñan que nos levar a nos desplazamentos, en moitos casos, a domicilio, que tiñan que ir co seu propio coche. Están o cubrindo, non sei se cubriron xa en todos os concellos ou non, pero eu creo que en materia de sanidade temos que ser máis exixentes. Temos que exixirlle, ademais, a quen ten as competencias e non poñer a pelota en riba da mesa, nin dos concellos, nin de quen non as ten. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Don Efrén, segundo turno. Ben, señor Valado,
non ven con unha cuestión semántica, que non é un erro, que ahora lle explico o que significa para nos estar pechado. Nós xa sabemos que abren para esas cousas de curas e algunha analítica eses días, porque de feito pono no corpo da moción, que vostede ben seguro que leu. Pero claro, nós non nos equivocamos ao decir, e a máis repito, que un centro de saúde sin atención médica é un centro pechado, ou a quen queremos engañar. Porque senón chámenlle de outra forma, porque, por exemplo, para recoller mostras de sangre, pois o centro de transfusións chegalle cun autobús. Que quere dicir? Que os centros médicos poden estar sin médicos. Eso é o que, por onde vai a sanidade e a atención primaria do Partido Popular agora. O sea, que non diga que está aberto porque decimos que está pechado precisamente porque non ten atención médica. Xa sabemos que abre para esas cousas, pero non ten atención médica. Despois, incluso na súa argumentación, escápaselles hacia onde vai o Partido Popular. Atención telefónica, que a utilizan con a excusa outra vez do coronavirus, cando hai moitas dúbidas, debates entre os profesionales de si eso é unha atención de calidade. Evidentemente, para algunhas cousas o mellor sí, pero non para diagnósticos de certas enfermidades, e hai un debate moi potente entre os profesionais, e vostedes xa o poñen como que ese é o futuro, e despois di, non hai reducción de tarxetas sanitarias, por eso non se vai pechar. Oiga, pero é que o rural e a sanidade non a poden tratar como unha empresa. Vostedes falaban de que hai que protexer o rural, que hai despoboamento, e o que din é que se van máis persoas, vamos pechar todos os servicios do rural, e así, a ver se con un plan da Diputación consiguen poboar o rural se lle recortan todos os servicios que ten. Os poucos que ten, vostedes queren lle recortar. E despois, co que ten que ver co de Castro, os rumores que hai é que cando se xubile o actual non sei se van a amortizar ou van levar para outro lado, porque non foron capaces de contestar o Sergas se eso se vai producir ou non, e é o medo que teñen os veciños. Polo tanto, hasta na súa argumentación debe haber que o Partido Popular o que quere ir recortando cada vez servicios no rural, porque di que se hai menos poboación se van ir recortando. E nós vamos a seguir chamando centros de saúde pechados se non hai atención médica, porque o que necesita a xente son médicos. E é máis, todos os profesionales din que para a pandemia o importante é unha atención primaria e que se teña un diagnóstico pronto. E o que vostedes fan é pois, acumular en Guitiriz, e eso son capaces de defender eso sin poñerse roxos, pero ese modelo precarizador da sanidade pública, e hasta na súa exposición o recoñecen. Gracias, señor. Moitas gracias, don Efrén. Señor Balado, segundo turno. Sí, bueno, pouco máis hai que dicir desto. A señora García Porto que dice que exixen en materia sanitaria. Vostedes exixen o que queiran, pero vostedes o que teñen que facer é respectar as exixencias e decisións sanitarias que se adoptan nesta comunidade autónoma. Da mesma forma que piden que se respecten as decisións sanitarias que se adoptan no Goberno de Madrid, vostedes tamén teñen a obriga de respetar as que se adoptan en Galicia. E dicirlle ao señor Castro que mentir non é unha cuestión semántica. É dicir, mire, colocar o predicado antes do suxeito non é cuestión semántica, é un erro grave e intencionado. Pero, bueno, faga vostede o que queira. Non lles estamos pedindo que apoyen a Xunta de Galicia. O que lles estamos pedindo é que respeten as decisións sanitarias e que se olviden do discurso catastrofista. Para quen está mal a sanidade e a educación en Galicia? Para o PSOE, o BNG e os seus seguidores. Pero o resto dos veciños están satisfeitos e contentos coa sanidade. Quen é o que dice que ven o apocalipsis? PSOE e BNG, sempre. Levan 6 meses dicindo que aquí vamos desaparecer todos. Pero, claro, son vostedes, non é o resto da veciñanza. A veciñanza pronunciouse hai pouco tempo nas urnas, está contenta coa sanidade, coa educación e, en xeral, con todo o que se está facendo en Galicia. Por lo tanto, o que se lles pide é que deixen de mentir, que deixen de antepoñer a política frente ás decisións sanitarias. E, ademais, miren, os problemas da provincia de Lugo non son a falta de médico con carácter temporal en Parga nin en Castro de Rei. Iso non é o que preocupa aos veciños e veciñas da provincia de Lugo, nin sequera os de Castro de Rei e os de Guitiriz, que así se viu nas urnas o pasado 12 de xullo. O que preocupa aos veciños e veciñas da provincia de Lugo sabe o que é, señor Castro, a señora García Porto, sabe o que é? Ella Alcoa, ella Endesa, ella a falta de tecido productivo na nosa provincia, que o ano que ven vai a querer o produto interior bruto. Pero sabe que pasa? Mire, iso tenlle un responsable que se chama
Goberno de España, ten nomes e apelidos, e ten un autor, que é o Partido Socialista, e un cooperador necesario, que son as forzas radicais nacionalistas e demais que apoiaron o goberno do señor Sánchez. Eses son os problemas da provincia de Lugo. Ningún veciño está preocupado, salvo aqueles que por razóns políticas o fagan, porque durante uns meses vai haber falta de servizos médicos en Parga ou en Castro de Rei. Asegúrollo. Se hasta cando foi a manifestación tuveron vostedes que traer cargos socialistas da provincia de Lugo, que non tiñan veciños en Castro de Rei que lles foran á manifestación. Non tiñan veciños que lles foran, porque, ao final, ninguén cree o discurso da mentira e o discurso catastrofista. Quen o vai a creer? Os veciños non o creen, a generalidade dos veciños. E a este goberno provincial tamén lle vou a dar un consello, que é gratis, ademais, e non costa nada. Miren, o que se lles pide a vostedes é que traballen pola provincia, que se deixen de facer oposición á Xunta de Galicia e ao goberno galego. Vostedes non son oposición, son o goberno da Deputación de Lugo e foron elexidos polos veciños e veciñas desta provincia para que traballen. É vergoñento e lamentable ver algunha moción que ven a este pleno na que dicen instar a Xunta de Galicia para que se dirixa ao goberno do Estado. Non hai nada que instar, se vostedes e os de Madrid son a mesma casta. Por lo tanto, ínstenos vostedes, que son os que teñen que traballar. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Balado. Señora Porto, segundo turno. A verdade, señor Balado, e con todo o respeto yo digo, resulta indignante escoitar as súas palabras neste pleno. Completamente. Vostede ponse na vía do medio e dispara contra os de abaixo, que non temos nin responsabilidades nin competencias, e contra os de arriba, que tampouco as teñen neste caso, porque en materia de sanidade únicamente ten as competencias e a responsabilidade o Goberno da Xunta de Galicia, representado polos seus compañeiros de partido. Isto é así de claro e evidente, señor Balado. E vostedes intentan camuflar dicindo que non fan política. Mire, vostedes utilizaron a crise do COVID-19 dende o primeiro momento para facer política. Na Xunta de Galicia para morder contra o Goberno do Estado e na Xunta de Galicia para atentar contra os dereitos dos veciños e veciñas de Galicia. E dos desta provincia tamén, señor Balado. E tiveron a osadía de facer falsas promesas nesta provincia, que agora incumplen, e están precarizando e deixando sin servicios, e voume centrar só na sanidade os veciños desta provincia, coa excusa do COVID-19, aplicando puramente a doctrina do Partido Popular. Esta é a realidade que padecen cada día os veciños e veciñas desta provincia no rural que temos que vivir. Esa é a realidade. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Don Efrén, un turno de peche. Ben, pois, resumindo o que lle decía, un centro médico sin médicos é un centro médico pechado, por moito que vostede diga que está aberto, e despois, eu non sei para que serva a Xunta de Galiza, porque ao mellor hai que disolvela, porque onde teñen competencias non é culpa súa, e despois din que o rural se está despoboando, acaban de decir que é un gran problema, que estamos de acordo, pero o que fan é recortarlle servizos. Entón, claro, díganlle a alguén que vaya a vivir a un sitio onde ten un centro de saúde aberto sin médicos, que para nós é un centro de saúde pechado. Eso é como van vostedes reactivar o rural. Eso é o modelo de sanidade que defenden. Home, vale disparar contra todo. Despois falaremos tamén da industria e tamén falaremos de quenes teñen as competencias e quenes son os culpables. Falarémoslo. E nalgunhas cousas xa verá como estamos de acordo e noutras moi en desacordo. Pero sacan aquí, eu non sei o que quere dicir. Vostedes teñen un modelo de sanidade que privatizar e recortar. Bueno, dicen abertamente, acabo de reconocer hoxe que si descenden o número de tarxetas sanitarias, pechan os centros de saúde no rural. Acaba de reconocelo vostede. Gracias, señor Efrén. Rematou o seu tempo. E, francamente, señor Balado, e nun tono de cordialidade, eu digo, eu creo que vostede saliuse do tiesto, pero abertamente. Eu creo que incluso rompeu algo o tiesto. Porque, mire, iso de acusar así a diestro e siniestro, pero que vostede sempre... A Xunta opinaba. O estado de alarma acabouse. A opinión do señor Feijóo. Non hai rodas de prensa, ni siquiera manda o conselleiro en medio dos sitios, manda terceiros ou cuartas líneas. Iso pasou cos alcaldes da costa, que non se reuniren con eles. Mandaba outra xente de terceira ou cuarta fila.
moi respetables, por certo, moi respetables. Pero, señor Novo, non se poña usted nervioso, home, non se poña nervioso. Non interrumpa, por favor. Señor Novo. Non, señor Novo, respete usted este pleno. Non interrumpa porque non está no uso da palabra, e, por lo tanto, non ten usted que interrumpir. Compórtese, porque, senón, teria que chamalo a orden e, home, o víspera de tomar as vacacións do mes de agosto non parece prudente. Dito eso, desde que se levantou o estado de alarma o señor Feijóo deixou de opinar. Porque, claro, as competencias xa eran del. O único que desapareceu foi o mando único, porque as competencias xa eran de cada comunidade autónoma. Nadie lles había quitado. E o que xa foi pa nota era o que pasou cas residencias. Esa persoa que vostedes dicen que é fantástica e que despois igual hai ocasión de debatir sobre a súa función, sobre a súa labor de goberno, doña Ana Pastor, en unha entrevista de radio apoteósica, decía que lo bueno que pasó en Galicia con las residencias es cosa de la Xunta y lo malo que pasó en Madrid es cosa del Estado. Hombre, pero, a ver, en que quedamos? Quen ten as competencias sobre a gestión das comunidades das residencias? O Estado ou as comunidades autónomas? E se en Galicia de un, no outro sitio de outro. Non podemos engañar a xente. Pode haber xente que se desengañe, pero a veces tamén desperta a xente, Tarda un pouco máis a veces, pero que non se pode engañar. Así que, mire, o que non fixo o Partido Socialista, como dicía vostede, señor Valado, porque son os únicos documentos escritos que hai, son en Madrid e en Galicia, hai documentos escritos, dígalle que lle pasen, donde se dá instruccións para non ingresar a persoas de máis de 80 anos, para non atenderlos nos hospitales. Eso sí que é abandonar os ciudadanos. Eso sí que é abandonar os ciudadanos. Por tanto, non sembra usted en territorio que non procede, porque as semillas leva o aire e a veces igual prenden en sitios inadecuados. E, precisamente, nestes tempos, a anemocoria non é a mellor maneira de sembrar, así que cambie usted de método de sembra. Sometemos a votación a proposta de Goberno para reclamar a reapertura dos centros de saúde pechados de Parga e Castro de Rei. Votos a favor. Unanimidade. Sí, unanimidade. Pues apróbase por unanimidade. Moitas gracias. Seguimos co punto número 6 da orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar ao presidente da Xunta de Galicia que cumpran as súas promesas electorais con Alcoa. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra doña María Loureiro. Bos días, presidente, bos días a todos e a todas. Dende o Partido Socialista e mesmo dende o Goberno da Deputación de Lugo sempre amosamos o apoio aos traballadores e traballadoras da Alcoa e das auxiliares. Incluso sendo da mesma cor política, tamén demandamos solucións ou medidas para evitar que a Alcoa peche se vaia e deixe a máis de 500 postos de traballos directos e outros tantos das auxiliares na rúa e unha comarca totalmente rota. Todo isto é froito, e vamos a lembrar, do xeito en que no ano 1998 o goberno do señor Aznar decidiu apostar pola privatización de Inespal. En teoría, Alcoa pagou daquela 410 millóns de dólares, pero se lle descontaron de seguido uns 300. E ao final, aínda que nunca se confirmou oficialmente, o informe do Tribunal de Contas de febreiro de 2006 sobre a privatización de empresas públicas estimaría en 450 millóns de euros o custo da privatización da Alcoa para as arcas públicas. Porque co Partido Popular as privatizacións ni traen melloras na xestión ni anforro para as arcas públicas, nin unha aposta industrial de futuro, porque o sensato, como ten sinalado o presidente da Diputación, tivese sido manter presencia pública no accionariado da Alcoa controlando o retorno dos investimentos e das axudas, asegurando así que a empresa mantivese os compromisos cos traballadores e coa Mariña. Presentamos esta moción para que a Xunta, dunha vez por todas, se poña a traballar e deixe de estar de perfil.
O Estatuto de Autonomía deixa claro no seu artículo 30 que establece que a competencia de industria é da Xunta de Galicia. En 9 meses, Feijóo non ten presentado nenhunha soa proposta concreta. Ten mudado de opinión en función do que lía nos titulares de prensa, foi agoreiro anunciando que a fábrica pecharía, sementando pesimismo, dicindo que nunca estivera tan preocupado por Alcoa e despois, en plena campaña electoral, dixo que arranxaría o problema ao día seguinte. 20 días despois, dende os comicios electorais, evidentemente, cunha clara vitoria do Partido Popular, non se volveu a falar máis do problema de Alcoa, como se de súpeto se esfumase. Dende o Grupo Provincial do Partido Socialista nunca esquecimos as competencias do Goberno Central e incluso nesta mesma institución aprobamos mocións onde o Grupo Provincial do PSOE demandou a aprobación do Estatuto coa máxima celeridade, porque sí, sabemos que a competencia de enerxía é do Goberno de España. Con tal de botarlle a culpa ao Goberno, Feijóo insistiu en repetir a tese da empresa de que o problema é o precio da enerxía, a pesar que dende xuño a empresa conta cunha proposta que pon o precio do megavatio en 25 a 35 euros, por abaixo dos 40 euros que a empresa pediu nun principio. É un plan de axudas de 600 millóns de euros en 3 anos presentado polo Goberno de España. Tampouco merezou unha resposta seria, porque, como dixo hai poucos días un representante sindical, a Alcoa non lle chegaba nin que lle regalaxen enerxía. O Goberno, concretamente, dentro do Ministerio de Industria, ten un inversor solvente disposto a asumir todo o complexo de San Cibrao. E claro, eu viña a defender esta moción para pedirlle á Xunta que se pusese a traballar. Afortunadamente, cambiou algúns aspectos, porque onte, como todos sabemos, houve unha mesa multilateral celebrada onte ás 7:30 da tarde, convocada polo Goberno de España, onde se encontraba a Xunta de Galicia, o Goberno de España, os sindicatos e Alcoa. A raíz desa mesa multilateral, quero mostrar o meu optimismo racional, pero esperanzado de cara ao futuro, xa que a industria solicita a Alcoa que negocie co inversor interesado en comprar a planta de San Cibrao. Como dixo o secretario de Industria, Raúl Blanco, hai un proxecto alternativo que daría continuidade ás capacidades industriais na Mariña. O Goberno xa fixo varias actuacións para facilitar a competitividade, como a aprobación dos fondos de garantía, como os avances do Estatuto electrointensivo. Incluso, dende Industria, onte se comprometía a poñer en contacto dende hoxe a Alcoa coa empresa inversora e coa Xunta de Galicia, porque é a autoridade laboral. Como diputada pola Mariña, pero tamén como alcaldesa de Viveiro, vexo un albisco de luz e un halo de esperanza para mellorar as situacións dos meus veciños e veciñas de Viveiro e de toda a comarca da Mariña. Nestes meses de incerteza e de inquedanza, de preocupación e traballo polo futuro da Mariña, o que máis fixo ruído foi o silencio da Xunta de Galicia, o espeso teimudo silencio, titular das competencias de industria, que non foi quen de achegar ningún borrador de proxecto industrial para a zona. Por tanto, nós vamos a manter nesta moción, e aínda que pódese ver un pouco de luz no fondo do túnel, sí que é certo que a Mariña carece dun proxecto industrial. Por tanto, mantemos esta moción con todos os puntos. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, señora Loureiro. Para expresar a opinión do Grupo Popular, ten a palabra don Javier Castillejo. Gracias, señor presidente. Señora Loureiro, sabe que temos unha boa amistade, pero creo que se olvidou da súa moción. A súa moción, polo menos a que nosotros temos, que non ten nada que ver coa que leo agora vostede, moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar ao presidente da Xunta de Galicia que cumpla as súas promesas electorais. E arrancan falando do pasado 5 de novembro de 2019, durante a campaña das eleccións xerais celebradas, falan de unha promesa do presidente Feijóo. A parte dai, basean a súa moción. A verdade é que me chama poderosamente a atención, ou nos chamaba, de que viñera o Partido Socialista falar de Alcoa e falar de promesas electorales. A hemeroteca está aí. Nos trouxamos a hemeroteca, se quere, ya explico agora.
pero que está claro que dixo o presidente Feijóo naquel momento a esa cita que vostedes fan, que además usaron como bulo, foi precisamente que se o Partido Popular gobernaba en España a partir do 10 de novembro, o presidente Casado tería solucionado o tema de Alcoa. Evidentemente, porque iso é o fundamental é aprobar o Estatuto Electrointensivo para o que nos facíamos nosotros referencia. Esas palabras que dixo o presidente da Xunta naquel momento, pois transcribímolas nosotros aquí perfectamente. Ademais, xa daquela xa anticipaba que se non se aprobaba o Estatuto Electrointensivo, dende logo que non íbamos ter solución ninguna. Esta moción, eu entendo que lle fai un flaco favor, como vostede ben sabe, a traballadores e familias que están agora esperando por unha solución. Unha solución que pasa exclusivamente por aprobar o Estatuto Electrointensivo. Mire, ese Estatuto Electrointensivo que a señora Maroto garantizaba aprobar el Estatuto Electrointensivo en cuanto haya gobierno. Estamos a falar do 8 do 10 do 2019, 2 días despois desas declaracións do presidente Feijóo. Levamos xa varios meses e seguimos sin estatuto. En xaneiro, a ministra Maroto se compromete a aprobar en un mes la rebaja de la luz industrial. Seguimos sin estatuto electrointensivo. Encima da mesa hai 534 despidos. O presidente Feijóo foi sempre moi claro. O goberno galego foi sempre moi claro con respecto ao tema de Alcoa. As competencias en enerxía son do Estado. Temos un problema enerxético. Se non solucionamos ese problema enerxético, non podemos dar paso ás seguintes partes. As competencias da Xunta de Galicia, efectivamente, ten competencias en industria, e nese sentido onde está traballando a Xunta de Galicia e traballou sempre, sempre. Mire, cando gobernaba Rajoy, o presidente Feijóo instou a que se fixera a poxa electrointensiva. Ao final, Alcoa quedou contento con ese sistema de poxa e construíuse un gasoducto tal e como se prometeu para mellorar a capacidade enerxética de Alcoa. Estáse traballando co Comité de Empresa e cos traballadores para esas alegacións ao Estatuto Electrointensivo, que vostedes presentaron aquí un estatuto que non vale absolutamente para nada. Estáse traballando de seguido co Comité de Empresa. Vostede solamente lle ten que preguntar ao Comité de Empresa que fixo un e que fixo outro. E que é o que nos falta aquí? Cal é a única promesa incumplida? A única promesa incumplida é que estamos sin estatuto electrointensivo. Apróbeno o antes posible. Agora a señora Maroto dixo que efectivamente se iba a aprobar durante este verano. Esa é a hemeroteca. Deso parece que non queren falar. Traer ora aquí unha moción de Alcoa que non fale do estatuto electrointensivo me parece a min unha falta de respeto aos seus veciños, aos veciños todos da Mariña e todas as súas familias. Ese é o gran problema. Se non o queren recoñecer, se agora queren aproveitar declaracións sesgadas para xustificar a un goberno que ganou as eleccións, tenen que preguntarse por que na Mariña tuveron eses resultados. O Partido Socialista é precisamente porque lles mentiron os veciños da Mariña. Son a terceira forza, o Partido Socialista na Mariña. Polo tanto, déixense sempre de redirixir as culpas á Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia está traballando arreo co Comité e tamén co Goberno de España. Esas solucións que vostedes anticiparon no día de ontes, pois nos parecen ben. Se existe un comprador, traballamos todos nese comprador, pero iso non nos exime de aprobar o estatuto electrointensivo e ter un precio de 25 a 35 euros que lle seña competitivo a Alcoa ou a quen compre Alcoa. Ou, en todo caso, se queren vostedes intervir e nacionalizar, porque parece que queren intervir e nacionalizar na Diputación, pero pois chegan ao Goberno do Estado e votan que non. Por lo tanto, sin estatuto e sin unha enerxía competitiva, Alcoa non ten futuro. Non lle dice o Partido Popular,
Yo dicen os traballadores e os representantes do comité de empresa. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, o seu turno. Gracias, señor presidente. Ben, eu teño que estar sorprendido por onde fija cada un as responsabilidades. E Alcoa xa dixo que o problema non era o marco enerxético. A empresa xa dixo que se iba a ir houbera o marco enerxético que houbera, porque é unha estrategia empresarial deles, porque teñen outros centros de produción e non lles interesa producir en Galiza. Xa o dixeron. E con isto non digo que non haxe que aprobar un estatuto para as electrointensivas, que é necesario, pero tamén era necesario cando gobernaban vostedes. Evidentemente, o Goberno de España comprometeuse a eso e comprometeuse tamén con o BNG a facelo e ao non o fixo, e aí unímonos a esa reclamación. Pero agora mesmo, para o futuro seguramente teña esa importancia o marco enerxético, pero agora mesmo, no que coincide todo o comité de empresa, xa que vostede presume de estar falando con ele, é que o paso necesario para salvar esos postos de traballo é unha nacionalización. Pode ser unha nacionalización temporal ou como queiran, e aí, neso que exixen os traballadores e traballadoras de Alcoa, teñen que mollarse os dous gobernos, non vale un pim-pam-pum. Ten que ser o goberno do Estado e o goberno da Xunta. E ata agora o que están é deseosos de que haxe esas medidas, porque incluso os avances que da reunión de onte tamén hai moita desconfianza porque Alcoa di que para negociar pon como condición que se paren as cubas, cando todos sabemos que se eso se produce é casi imposible a venta da central. Polo tanto, hai que ser moi claros en cal é a solución e en onde centra o comité de empresa a urxencia e a solución para os postos de traballo de Alcoa. E pasa por unha nacionalización, intervención ou chámenlle como queiran. E aí non lle serve a ningún dos dous gobernos tirarse a pelota uns aos outros. O que hai que poñer é medidas e medidas urxentes, porque se acaba o tempo. Un cronómetro que empezou hai moito tempo e agora xa está nos últimos minutos. Polo tanto, a nosa crítica aquí é aos dous gobernos. Os dous teñen moito que facer e moi pouco tempo para facelo. Póñanse da man Xunta e Goberno do Estado e invirtan e nacionalicen temporalmente ou como queiran. Non teñan medo a que lles parezca unha solución radical. Faino Francia, faino Alemania, gobernos de dereita. Non teñan medo porque lles sone mal nacionalización, porque é o único que neste momento vai salvar esa empresa. E non é o que diga o BNG, que tamén, pero é o que di o comité de empresa, que vostede di que se reúnen e non yo digo, pero lea os comunicados que sacan no último tempo, onde poñen a urxencia neso. E no marco enerxético, evidentemente, hai que solucionalo. E, evidentemente, non sei como describilo, que Galiza poda perder unha industria como Alcoa por o precio de enerxía, pois é ridículo. Eu vou negado dicindo moito tempo por esta e por outras industrias. Pero aquí, do que estamos a falar e da urxencia é a nacionalización. E é o que din os traballadores e o que vamos defender o noso grupo como fixo dende sempre. E digan claramente, Partido Popular e PSOE, se están a favor desa intervención pública e nacionalización para salvar os postos de traballo, porque é o único que van facer, e é o que di o comité de empresa. Polo tanto, esa é a nosa postura, e esa é onde vamos poñer os nosos esforzos e o que estamos exixindo para que se salven non esos 500 postos de traballo, sino os 1000 con as empresas auxiliares, que son igual de importantes que os que traballan en Alcoa. Así que a nosa postura está moi clariña, e a nosa exigencia é as dous cores políticos, e danos igual que en goberno esos gobernos, o que goberna ten responsabilidades. E aí é a postura do BNG, e aí é o noso apoio a traballadores e traballadoras. Moitas grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno para a señora Loureiro. Sí. Foi agora, na campaña das autonómicas, onde o Feijóo dixo que si salía presidente o día seguinte solucionaba o problema da Alcoa. Nestas tamén eleccións autonómicas. Nos xa dixemos sempre neste pleno tamén aprobamos mocións donde tamén lle reclamábamos ao Goberno Central a celeridade para a aprobación do Estatuto, pero tú sabes, igual que a min, que agora mesmo o problema non é a aprobación do Estatuto, é dicir, sí que é necesario aprobar un Estatuto, pero se mañá mesmo se aproba o Estatuto non se soluciona o problema, porque o problema é que Alcoa non admitía ningún tipo de razón. É dicir, Alcoa non quería vender
dáballe igual xa todo, aínda que a enerxía fora regalada. Así o dixo un presidente dun sindicato, que a Alcoa xa non lle vale ni que a enerxía fose regalada. Por tanto, agora o problema é que nos puxéramos todos de acordo, e sobre todo a Xunta de Galicia, que onte non, pero na anterior mesa multilateral posicionouse a favor da empresa, a favor da Alcoa, en lugar de ir da man do Goberno Central. O Goberno Central puxo enriba da mesa a aprobación dos fondos de garantía. Puxo un inversor solvente que está disposto a asumir todo o complexo de San Cibrao, os traballadores, cun proxecto industrial de futuro. O puxo onte na mesa multilateral, volveu dicilo, a Xunta de Galicia posicionouse tamén a favor do Goberno porque é a autoridade laboral, é a que ten competencias para poder paralizar o ERE. Onte sí que podemos ver un halo de esperanza, pero normalmente todas estas semanas atrás e nas anteriores mesas multilaterais, a Xunta o que facía era posicionarse coa Alcoa, coa empresa. E, por tanto, aquí non nos estamos, o Goberno non se está botando fora das súas competencias, todo o contrario, conseguiu un inversor solvente, e por iso vamos a conseguir que Alcoa, xa conseguimos, que Alcoa se poida sentar co socio inversor e poder chegar a un acordo. Deixémonos xa de tonterías e de decir, eu digo o que hai. O presidente Feijóo dixo que se fora presidente, o día seguinte, que solucionaba o tema. E dende as eleccións hasta agora non fixo ninguna roda de prensa con respecto, Javier, non fixo ninguna roda de prensa con respecto a Alcoa. Nada máis, presidente. Moitas gracias, señor Loureiro. Señor Castiñeira, segundo turno. Gracias, presidente. Señora Loureiro, mire, Alcoa leva 18 meses ou máis esperando por un estatuto electrointensivo, escoitando as mentiras de ministros e do propio Sánchez, de que iban a aprobar, yo leín agora hai un cacho, que iba a ser despois do goberno. Despois, Alcoa esperou a ter as condicións enerxéticas para poder seguir. Señor Castro, Alcoa leva 22 anos, eu traballei no ano 2000 en Alcoa, leva 22 anos traballando e dando traballo, dando riqueza á Mariña. Que vostede veña agora a falar de especulación, leva 22 anos e ojalá seguíramos como estábamos, ojalá. O problema é que precisamente chegou ao goberno o señor Sánchez coa súa intransixencia enerxética, péchanos as pontes, empeza a non creer na industria electrointensiva e por iso non están convencidos. Traen aquí un estatuto que é unha verdadeira pifia, que non lle valeu absolutamente a nade, que houve que facer as alegacións e que retrasou todo un montón. Señor Castro, eu non sei que firmaron vostedes para darlle apoio ao señor Sánchez. Se mo pode dicir, pois dígamo, pero vostedes firmaron que salvarían Alcoa e firmaron o estatuto electrointensivo. Non pode vir agora aquí a dicir que ese non é o problema. Se é que o dice... Non poden vir agora aquí. Vostedes que firmaron con eles, responsabilícense de eso, porque é gravísimo. Se non hai un marco enerxético, Alcoa non é viable. Alcoa Parter, aquel famoso fondo de inversión que vostedes lle trouxeron aos de Coruña e aos de Avilés, que depois non valeu absolutamente para nada, que o tuvo que revender a Alu Ibérica, bueno, pois aquel comprador que traigan vostedes, póñanlle un marco enerxético viable. Si non, non vale para nada. E responsabilícense deso. Non traten de botarlle a culpa a quen non a ten. O que a ten, a Xunta ten unhas responsabilidades que ten que tratar de velar por elas e, lógicamente, pois aí está o presidente Feijóo e aí estuvo e xo dixen antes. Con respecto á nacionalización, a intervención, chámalle vostede como queira. O presidente Feijóo foi clarísimo. Antes das eleccións o dixo clarísimo, que o goberno faga o xusto e o necesario para que Alcoa siga. Chámenlle intervención provisional, chámenlle nacionalización provisional, evidentemente dentro dos parámetros de un mercado libre e baixo protocolo da Unión Europea. O sea, fagan vostedes o que queiran. Vostedes que firmaron? Firmaron a nacionalización de Alcoa co presidente Sánchez. Eu non oí nada da nacionalización hasta hai 2 días. O que vostedes tenen firmado é un estatuto.
que garantiza a viabilidade Alcoa. Simplemente eso. Ahora, pois, veolles pola nacionalización, porque, bueno, pues parece que lles ven como anillo al dedo. Simplemente. Gracias, presidente. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, seu segundo turno. Sí, ben, comezando por o final, evidentemente, a situación da Alcoa evolucionou e non para mellor, e por eso lle decía que é importante un estatuto eléctrico para as electrointensivas. De feito, pedímolo e estámoslo reclamando, pero agora evolucionou a peor e, polo tanto, fan falta medidas urxentes por o que pasa por a nacionalización. E decía vostede que Alcoa, non sei como louvou a Alcoa, pero Alcoa o que fixo é comprar regalada unha empresa que lle regalou o señor Aznar e manter os postos de traballo a cambio de chantajes ao Estado durante moitos anos, porque recibiu cuantías ingentes de diñeiro público para manterse. Polo tanto, Alcoa non salvou a Mariña. Aquela central xa estaba e estaba sendo pública e non foi ningún inversor estadounidense que viñera a salvar os da Mariña. O que veo é a chantajearnos con o control desos postos de traballo. Polo tanto, eu louvo a Alcoa, esa multinacional americana, ninguna, porque se está comportando como se comportan as multinacionales, pensando no seu puro beneficio. Por eso, agora, aunque se lle solucione o problema enerxético, di que se vai. E vaise porque ten outros intereses comerciais. E, ademais, di que cede a negociar unha posible compra poñendo condicións imposibles como é a de parar as cubas. E vostedes, se traballou ali, saben mellor que eu que se se produce eso, a empresa é inviable. Nadie vai comprar nesas condicións. Entón, Alcoa o que está é chantajeando. Por eso, agora, o importante é a nacionalización. Non é que cambiáramos de opinión, porque sabe que pasaron meses desde aquelo e a situación empeorou moito. E son as dúas cousas importantes, pero agora, para salvar os postos de traballo, para que non teñamos que chorar esos 1000 postos de traballo, hai que nacionalizar a empresa. Busquen a vía que queiran. Xa lle digo, gobernos máis liberales que o Partido Popular optan por esa vía cando creen. Non creo que a señora Angela Merkel sea sospeitosa de comunista. Polo tanto, a nós chámenos radicales os que queiran, pero nós poñemos as solucións que din os traballadores que hai que poñer e que di o Comité de Empresa. E volvo a decir, é importante un marco enerxético para Galiza, pero non só para Alcoa, sino para toda a industria galega, pero agora, para salvar os postos de traballo, é a nacionalización, porque non hai tempo. E Alcoa está xogando con eso e está a rir dos traballadores e de nós. Así que, volvelle a decir, os dous gobernos teñen que poñerse a traballar e non sei cal ten un mecanismo ou teñen os dous, pero os dous teñen que poñer diñeiro e solucións, porque cando se goberna é o que hai que facer, non vale vir con propostas. Ademais, se o señor Feijóo, que neso sí que estou completamente de acordo, dixo literalmente que se ganaba as eleccións autonómicas estaba solucionado o problema da Alcoa. Dixo con esas palabras. Entón, agora, terá que solucionalo. Ou agora, é que se gano, botolle a culpa aos demais. Non, solucións. E a solución é a nacionalización. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Ten un turno de peche do minuto, doña María Loureiro. Sí, moitas gracias. En 18 meses, dice que sacou o borrador do estatuto. 18 meses que 9 estuveron en funcións, pero un estatuto que antes non existía, é dicir, que non había nin borrador, que o goberno de Mariano Rajoy durante 7 anos tampouco non foi capaz de elaborar un estatuto. E nós, en 18 meses, nos exixe unha aprobación de estatuto, un marco estable, é dicir, o que non fixeron vosotros no tempo que estuveron gobernando. Por tanto, nós estamos traballando, temos en riba da mesa os fondos de garantía aprobados, temos un estatuto que se aprobará no próximo mes de agosto e temos un socio inversor. Por tanto, tamén lle decimos á Xunta de Galicia que se aplique e que podamos presionar a Alcoa para que venda e para que se manteñan os postos de traballo na comarca e non quede unha comarca da Mariña rota, porque non temos plan industrial, porque a Xunta de Galicia, no seu marco da súa competencia, non estableceu un proxecto industrial nin para a comarca da Mariña nin para Galicia. Moitas gracias, señor Loureiro. Señor Castiñeira, a veces é bon actualizar as hemerotecas que ten vostede aí. Porque é bo actualizalas, dado que parece que vexo que vostede olvida que no ano 2012, nunha visita do señor Soria, Alcoa xa prometeu o estatuto electrointensivo.
está aí. Incluso hai audios do actual alcalde de Cervo, que xa era daquele alcalde de Cervo, donde, digamos que reafirma o compromiso do ministro, cousa que non esterio o ministro, pero, bueno, o caso é que está aí. O sea, que isto xa ven desde o ano 12. Fíjese vostede de cando ven, de 8 anos. Non 8 meses, 8 anos. E iso tamén é hemeroteca. E logo, mire, magos da Melín, hainos, hubos e haberaos. E, desde logo, vostede sabe como a min que a suerte política a veces tamén é importante e a pandemia algún deulle suerte política. Porque os datos de antes non son os mesmos que os de despois. Pero, claro, esas cousas son así, a vida é así. Mire, falaba vostede de que o estatuto é fundamental. Sí, o estatuto hai que sacalo. Pero, hoxe, a enerxía está moito máis barata que o que pedían nas reunións en Alcoa a empresa e o comité de empresa. E en unha participei eu, sí, está máis baixa do que pedían. Iso non quere dicir que non haxa que facer o estatuto electrointensivo. En todo caso, o borrador que vostede dice que non sirve para nada é moito mellor co que nunca fixo o señor Soria, porque polo menos pode traballar sobre un borrador. De outra maneira non existía absolutamente nada. E eu que si lle digo unha cousa, porque iso é conveniente tamén que o sepa vostede. Nesta casa, o Goberno da Diputación, o día que xurdiu o problema, puxo sobre a mesa as tres líneas de traballo sobre as que está traballando agora. Que era intervir a empresa, lógicamente de xeito legal, unha cousa nacionalizar, entendendo por nacionalizar, non, é evidente, porque isto tendría efectos na economía, seguro, e había que nacionalizar Nissan ou outras parecidas. Outra cousa é intervir, é outra cousa. E xa dixo a Diputación, o Goberno da Diputación. Devolver as axudas que cobrou a empresa e que nunca executou os seus compromisos de mantenimento, porque aquilo está caendo en algúns sitios. Esa factoría tan boa está caendo. Por qué? Por falta de mantenimento. E a pasar de cobrar axudas para ese mantenimento. Pois esas axudas non se poden marchar de rositas. Ou, por exemplo, a venda da fábrica que agora se está negociando. Iso se dixo desde o Goberno da Diputación. E parece sospechoso que solamente parece que se defende a empresa. Nós defendemos aos traballadores. E aquí, non sei, a veces parece que hai certa connivencia, incluso en momentos de anuncios concretos que se produciron. E iso é así, señor Castiñeira. A realidade é tozuda. A realidade é tozuda. E iso é así. E logo vostede fala moito, pero non fala da balsa de lodos que ten esa empresa aí, que é un tema grave, é importante, e a ver que non paga. A ver que non paga, porque habrá que falar diso tamén, señor Castiñeira. Ou es que Alcoa es un ángel caído del cielo que ahora se marcha para Arabia Saudita porque nos convenga a nós? Sinceramente, señor Castiñeira, eu creo que hai que ser serios en todo isto. Repítolle, recorde vostede o tema do señor Soria, o tema do señor alcalde o que aprecio moito, o señor alcalde de Cervo, e repase o que dixeron e compare co que se dice agora o que hai feito agora. Compare usted iso. Bueno, rematado o debate sobre este punto, sometémolo a votación. Votos a favor. Pero, señor Castiñeira, se vostede que pretende liala, creo que xa a señora voceira lle correspondería dicir se aceptaba ou non a vostede. Vostede non ten que aceptar nada. E que non someta a votación as consideracións son eu, así que tranquilo, home, tranquilo. Pero usted tranquilo. Señor Castiñeira, usted tranquilo, que usted non someta a votación eso, xa sometería o que considere. Non se preocupe. Hai emenda, pero entendo que non se acepta. Efectivamente. Vótase a iniciativa tal como se foi presentada. Eu entendo por o que expresou a portavoz socialista que é quen presenta a moción. Pero pareceme ben que o aclaren. Non me fren, non me dialoguen. Señor Castiñeira. Non me faga que chamo a orden, porque estou dicindo que vostede non é quen para dicir se hai que votar unha iniciativa ou non. Pois non se preocupe. Unha foto, señor Castiñeira, que é o que quere. Sáquenlle unha foto. Claro, mandámoslo ao periódico, se é o que quere, sacámoslle unha foto, non se preocupe.
Moi ben. Despois da escena da obra do señor Castiñeira, que estrenará próximamente, vamos a votar a iniciativa. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra? Ninguno. Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar a participación das administracións locais na xestión dos fondos europeos para a digitalización. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don José María Arias. Sí. Bos días a todos. Bueno, vistos o plan que ten a Unión Europea, pois entre eles polo tema do COVID, todo para solucionar o problema económico que afecta a Unión Europea. España vai ser perceptora do Estado español dunhos fondos que, bueno, parte deles, polo que se ve, que todavía non están desglosados, van un pouco hacia a digitalización. Lugo, desde logo, necesito con urxencia. No meu concello, antes das eleccións, recibimos un convenio da Xunta con Antega para un plan, digamos, desto, de digitalización. Concretamente, isto antes das eleccións. Agora, pasadas as eleccións, a Xunta o que nos manda é cartas por non cumplir a regla de gasto a concellos veciños, incluso do Partido Popular, para declarar incluso créditos non disponibles. Eu me pregunto que para cumplir estes convenios os concellos necesitan carto. Concretamente, o Concello de Castroverde presentou un plan de traballos que me parece que deberá haberlo feito a Xunta con criterios xa fai moitos anos. Eu, como pertenezo un pouco á resistencia desde fai máis de 40 anos, pois me pregunto que un goberno que leva casi 40 anos aquí na Xunta de Galicia tiña que ter este país dotado de unha digitalización correcta no ano 2020. Por iso estamos a Madrid, o Goberno Central, co diñeiro, digamos, que vai vindo para a digitalización, que a Xunta vai preparando un plan serio, seguro, para darlle a este país un pouco, para poñelo onde se siga haber cobertura. Pois, bueno, eludos problemas das eleccións, maiorías absolutas. A verdade é que os emisores de RTGAL da Televisión de Galicia funcionan sempre ben. Eso sí que se ve, aunque non haxa cobertura de telefonía móvil en ningún lado. Pero, bueno, as urnas reflexaron o que reflexaron e eu lles pido que sean serios co traballo e pedirlle a Feijóo ao goberno todo eso. Ese diñeiro é obriga de quen ten a maioría de acción, nin cas Pontes, nin con Alcoa. O rural non existe, ese rural de europeos fai falta máis que salir. E eu pidolles un traballo a facer para dar cobertura de o 30% dos galegos aí con 42 diputados, o 30 e pico nada máis dos que teñen dereito. Non por eso deben volver de digitalización, que van dos galegos estemos. Para fixar a posición do Grupo Popular. Señor presidente, buenos días a todo el mundo. Han demostrado que les da igual el de hoy. Estar diciéndoles que gracias al plan de banda larga de la Xunta somos una de las autonomías con mayor cobertura de redes 4G tecnologías. Son los de Andalucía. Ustedes, aunque como de costumbre no sean capaces de reconocer ni un solo acierto de la Xunta en ninguna materia, porque ello iría en contra de la historia. Podía empezar diciéndoles que es feo mentir y que en el texto de esta moción se afirma que los concellos tienen que pagar hasta 30.000 euros por la acometida eléctrica necesaria para la instalación de las antenas, cuando lo cierto es que una búsqueda sencillita en el Google permite descubrir que lo que hay son ayudas de la Xunta de hasta 30.000 euros por antena, que es bastante diferente. Incluso podría empezar recordándoles sus propios discursos sobre competencias impropias de la Diputación y analizar esa idea de que, por un lado, está bien plantearse que no es competencia de la Diputación Provincial de Lugo el Museo Provincial de Lugo, pero, sin embargo, la Diputación Provincial de Lugo sí considera que es competente para meterse en temas de telecomunicaciones, donde ni la Xunta tiene competencias. Podía empezar diciéndoles estas y otras muchas cosas, pero la verdad es que prefiero empezar diciendo que es una vergüenza que en pleno siglo XXI haya zonas en Galicia donde es difícil y hasta imposible conseguir cobertura para nuestros dispositivos electrónicos, una carencia que afecta especialmente a entornos rurales. Por ese motivo, y a pesar de la absoluta falta de interés del Gobierno de izquierdas por hacer uso de sus competencias en esta materia y poner solución a este asunto, la Xunta ha puesto en marcha un proyecto, ya comunicado a la Comisión Europea para su aprobación,
de ayudas a los distintos operadores para que solventen estas deficiencias. Este proyecto, que en la moción mencionan torticeramente en el texto, obliga a la Xunta a garantizar frente a la Comisión Europea que se cumplan todos los requisitos legales y que no tengamos que llevarnos un disgusto en Europa, como le pasa al bipartito de izquierdas. En resumen, que frente a mociones como esta, que son ejemplo de mala política, de política de cara a la galería, de incapacidad del bipartito de la Diputación de afrontar el trabajo diario en el marco de sus reales competencias y de la necesidad consiguiente de traer a pleno bombas de humo como esta que nos ocupa y tratar de tapar toda esa ineficacia en la gestión, que frente a la negativa rotunda del Gobierno central de ejercer sus competencias en beneficio de las personas, contraviniendo con los hechos su falso discurso en sentido contrario, está la gestión de una Xunta de Galicia que trata de dar respuestas a las necesidades de la población, a pesar de los obstáculos que representa la mala política de la izquierda que sufrimos. O dicho de otra forma, que son ustedes muy poco realistas, muy poco ambiciosos, muy poco conscientes de la situación real de Galicia en este asunto y, por supuesto, muy poco exigentes con un Gobierno central, al que podían pedirle que ejerza sus competencias exclusivas en materia de telecomunicaciones y obligue a los adjudicatarios de las pujas del espectro radioeléctrico a dar cobertura mínima en toda entidad de población, incluso si es inferior a 500 habitantes. Y que no es necesario que le pidan ustedes a la Xunta ese punto 2 de esta moción, pues la Xunta de Galicia, y al convenio firmado con la FEGAMP me remito, ya ha mostrado su clara intención de garantizar un servicio de calidad para el conjunto del territorio gallego y una red de telefonía móvil completa para la totalidad de la provincia de Lugo, por lo que no deberían perder el tiempo en estas cosas, sino dedicarse a arrimar el hombro en beneficio de todos, incluso si no es el señor Tomé el que puede tomarse la foto pertinente. Entendemos, pues, que esta moción no merece mayor intervención ni tiempo de los diputados, de los funcionarios ni de los ciudadanos, y anunciamos que el Grupo Provincial Popular en este asunto votará en contra, porque maniobras orquestales en la oscuridad como esta, mejor ni tocarlas. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Poi. Don Efrén. Ben, señor Poi, mira, a mí non me fai falta ler ningún papel para saber unha cousa. Non sei que estadísticas dixo, pero cobertura de internet e de telefonía móvil hai un montón de sitios do rural donde non hai. Sen ir máis lexos, por exemplo, a casa materna da señora vicepresidenta en Tordia, no ayuntamento de Castroverde. Por poñer un exemplo moi cercano dos poucos que estamos aquí, calquera pode conocer a xente que viva no rural que ten problemas de conexión ou telefónica ou de internet. Non sei en que mundo vive vostede. E agora valen as competencias. E, ademais, a Xunta de Galiza non pode botar só valos fora, porque Retegal, ao mellor, é unha empresa pública que ten que ten que facer dar cobertura a todo o territorio galego. Ou eso tamén o inventamos nós. Ou cantos anos gobernou a Xunta de Galiza para que no ano 2020 o que vostede di é que hai que aplaudirlle a Xunta de Galiza para que no ano 2020 nos veña con un programa para estender a conexión a internet a todo o territorio. Home, eu creo que se esa é a súa exixencia a Xunta de Galiza, pois estamos en dous mundos diferentes. E gracias a é evidente que estamos e que siga así por moito tempo porque non quero estar no seu parámetro ideolóxico. Polo tanto, nos imos votar a favor porque queda moito por avanzar e se veñen fondos europeos, pois que se destinen con os criterios de territorio e de falta de cobertura, pois nos estamos a favor. E o rural galego, por moito que presuman, ten moitas eivas. E vostedes teñen moitas competencias que non exercen e outras teñen a exixencia como presidente da Xunta de defendelas. Así que, claro, le hai un papel e píntanos un rollo que se desmonta falando con calquera. Vostede realmente conoce a alguén que viva no rural de Galiza? E dícenlle que teñen cobertura sin problema, porque é que logo vivimos en dous países diferentes. E non sei por que se sinten ofendidos cunha moción que ademais só pide que se distribuyan fondos europeos, que ademais salude o goberno do Estado tamén. Non sei, vostedes poñense nerviosos por cousas moi extrañas. Nós, como xa lle digo, imos votar a favor, porque evidentemente todo que sea avanzar, e máis, como decía o compañeiro do Partido Socialista, nun momento como este, que incluso para que os nenos e nenas do rural podan seguir a súa formación académica dunha maneira similar aos demais ou con igualdade de oportunidades, pois fai falta conexión de calidade en todos os puntos do territorio e non hai.
Polo tanto, todo o que sea avanzar nese sentido vai ter o apoio do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno, señor Arias. Sí. Bueno, eu escoitando o portavoz o que defende a moción do Partido Popular, o señor Poi, eu digo, cada vez que oigo isto, eu digo, a Xunta non ten competencias en nada, todas as ten Madrid. De verdade, eu non sei para que está a Xunta de Galicia, porque competencias non ten ninguna. Fomos perceptores para o rural, os principales perceptores da Unión Europea por rural, Galicia, a Comunidade Autónoma de Galicia, seguimos co minifundio e co aislamento digital no rural. Non sei que fixeron, quen tiña as competencias? Como se pode estar así en Galicia agora? No ano 2020 con isto. Mire, señor Poi, non hai que ir ao lugar onde é a vicepresidenta, lugar de Tordia, en Castroverde, como hai moitos en Castroverde. Mire, non hai máis que salir aí do Carqueixo para chegar a parroquias do Concello de Lugo. Usted non se debe conocer. Romeán, Gondar, Fazai, xa non hai cobertura ninguna. Non hai máis que ir ao lado de Lugo. Isto que é? Este convenio ven a ser que hai que pensar moi ben o que se fai, porque nunca houve un plan da Xunta de Galicia para presentar en Madrid. Hai agora unha oportunidade, por eso se fai, para que técnicos de Antega presenten un traballo exemplar e non encher de antenas outra vez todos os lugares, para que despois crear confrontamentos cos veciños, porque ten unha antena cerca, por non haber unha planificación de fai anos de colocar antenas como Dios manda nos lugares idóneos. Nin eso se fai. Fais un convenio agora cos concellos para ver se poñemos unha anteniña aquí e outra ali, e logo hai outra montaña. Isto non é Castilla, isto é Galicia. E moitas veces necesítanse miles de antenas para dar cobertura, cando facendo un traballo idóneo e unha planificación, sea Antega, sea quen sea, coa Xunta de Galicia, para poder optar a estes fondos ou que sea. É traballar un pouco, eu o que estou pedindo simplemente, que se faga un plan ben feito, porque se pode aproveitar aquí un diñeiro. Pero a Xunta non ten competencias en nada. Recibimos os fondos europeos, agora, por desgracia, vamos a recibir uns fondos por un problema, pero, bueno, un diñeiro que ven para a digitalización. Aproveitémolo. E cando falo de 30.000 euros, non falo da subvención. Digo que, aparte, que se quere dicir aquí na moción, que en moitos casos, levar a luz a un sitio, algún concello pode costar 1.000 euros, 2.000 ou 30.000. E que as cartiñas que mandan vostedes aos concellos, non sei onde os vamos a sacar. Porque aunque os teñamos non nos podemos gastar. E volveremos atrás outra vez e outra bola e outra bola e outra bola. Pero non pasa nada. A Galicia oscura beneficia ao Partido Popular. Está claro, xa de fai moitos anos. Esa é unha estrategia. Canto máis oscuros, mellor. Canto máis opacos, moito mellor. Eso teño moi claro, eu en política que levo 40 anos. Esa é a política do Partido Popular de Galicia. Foi no sempre, e Feijóo é un estratega, a verdade. Teño que reconocer o que o é. E nosotros nin chegamos, nin comunicamos ben. Esa culpa nosa xa melloraremos. Para explicarlle á xente o que quere. Nada máis. Moitas gracias, señor Arias. Señor Poi, seu segundo turno. Gracias, señor presidente. Mire, señor Poblado Fortificado, le voy a volver a leer. Podía empezar diciéndoles estas y otras cosas, pero prefiero empezar diciendo que es una vergüenza que en pleno siglo XXI todavía haya zonas en Galicia donde es difícil y hasta imposible conseguir cobertura. Esto es lo que dije en mi primera intervención. Usted ha respondido lo que le han dicho en los coroneles de la UPG que tiene que decir, porque se aprende los mensajes de memoria, porque no sabe qué decir. Nadie ha negado en ningún momento que haya problemas de cobertura, incluso aquí al lado. Tiene razón el señor Arias, no hace falta irse a otro concello. Simplemente se le ha negado que no se esté haciendo algo para solucionarlo. Y se le ha recordado quién tiene las competencias para hacerlo, que es un gobierno que ustedes apoyaron. Todavía no saben explicar muy bien por qué. Porque nada de lo que han dicho ustedes que habían conseguido con un señor de Coruña que tenía 60.000 votos se ha logrado todavía. Señor Arias, nadie ha negado tampoco la existencia de competencias de la Xunta. Esa es otra cuestión que no sé por qué repiten, porque la Xunta evidentemente sí tiene competencias. De hecho, lo que he dicho es que en el ejercicio de sus competencias la Xunta ya está realizando el trabajo necesario y oportuno para poder solucionar este asunto. Y lo que se necesita es la colaboración de los concellos y no las quejas politizadas de aquellos concellos que no tienen el mismo color de la Xunta, aunque quisieran haberla gobernado. Gracias.
Moitas gracias, señor Poi. Don Efrén, segundo turno. Ben, señor Poi, eu voulle dar unha recomendación. Non sei quen yo escribe, ou se escribe usted, pero polo menos cando Don Efrén, señor Poi, a ver, vostede dixo que quixo deixe que falen os demais. Usted non foi precisamente suave. Non sei se foi con vaselina ou como foi, pero... Señor Poi, manteña o orden. Os demás tampouco lle gusta o que vostede dice, así que escoite. Don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, non salporice, vostede crispa o debate, ven con ese estilo pseudo-vos ou vos, e despois moléstase porque os demais lle damos unha recomendación, xa se puxo nervioso. Quería decirlle que cando lee, polo menos, non falta o respeto e non dice algunha que outra cousa que non sei como tildala. Polo tanto, mellor cando lee, porque senón, cando se vai ao seu, o que fai aquí é embarrar un debate e dicir unha serie de tonterías como cambiarme o meu apelido, que eso é unha tontería. Pero se a vostede fai gracia, pois apúntese ao Clube da Comedia. Pero o que lle digo, aquí o que se trata, eu creo que era unha moción constructiva e que non sei por que se pon nervioso, pero vostede só está aquí para embarrar os debates. Podemos falar do que sea. Vostede está aquí para vir con ese tono macarra, traído do estilo de Madrid, e aquí é mellor outro estilo. De feito, os galegos somos diferentes, e non nos gusta ese estilo. Non sei se lle fai gracia ese estilo, pero aquí non lle pega. E os debates desta Diputación pois suelen ser bastante ordenados e con un respeto que vostede non demostra. Así que creo que é mellor cando lee, que porque polo menos podemos estar de acordo ou non, pero non falta o respeto e non di tonterías. Polo tanto, eu volvo á moción, que é interesante. Eu creo que unha moción que ademais salude aos dous gobernos que teñen competencias neste territorio, pois que era unha moción propositiva e que todos estamos de acordo en que temos que avanzar na digitalización e que chegue a todos os fogares de Galiza os medios digitais. E vostede, como eso non lle vai falar de temas serios, pois veu con ese estilo macarra. Pois nós non lle vamos comprar. Siga así, se quere, o mellor quere saltar ao verde, pero faga como queira. Pero aquí preferimos outro estilo. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. E agora ten un turno de peche. Señor Arias. Eu pediríalles unha vez máis que apoien a moción porque ten un sentido. Creo que debemos traballar todos pola digitalización. Eu, simplemente, o que non podo entender é que Pedro Sánchez teña a culpa tamén da digitalización. É que están ustedes obsesionados. Pero se hai 4 días estuvo Rajoy 7 anos e a digitalización era cero. Se levan 40 anos gobernando coincididos con Aznar, con Rajoy, é que pasou, seguimos igual. Pero é que ustedes, a Xunta de Galicia non ten competencias en nada. E agora resulta que o problema da digitalización é de Pedro Sánchez. Pero se fai 4 días estaba Rajoy, onde estaba a cobertura? Seguimos sin ela, vamos a seguir. E con este convenio vamos a seguir igual, con zonas oscuras. É que non hai máis que salir ao lado de Lugo. É que non hai un plan para digitalizar Galicia, para poñer antenas como Dios manda, e non antenas cada kilómetro, molestando os veciños, indo aos xuzgados. Esa pelea, esa é o que lles interesou sempre. A Xunta de Galicia. Moitas gracias. Gracias, señor Arias. Sometemos a votación esta iniciativa. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra. 12 votos en contra. Queda aprobada esta proposición. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG sobre a utilización dos fondos municipais por parte do Goberno do Estado. Para explicar esta iniciativa ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, esta iniciativa é unha iniciativa sinxela que ven a expoñer aquí no Pleno da Diputación, pois o malestar e a preocupación ou o enfado de moitas entidades locais de Galiza, incluso de diferentes cores políticas. Todos estaban moi preocupados por a sorpresa, que non foi sorpresa de todo, porque xa se lanzaban globos sondas, de feito debatiras aquí nesta Diputación tamén ese globo sonda, pero o venres pasado, na xuntanza da FEM, pois non trouxes unha proposta
que era contribuir desde los municipios a desarrollar una movilidad sostenible, la agenda urbana y políticas de cuidado y apoyo a la cultura, pero baixo ese eufemismo que había era a captación de 890 millóns de euros do aforro das entidades locais de Galiza, tanto os concellos como as diputacións. Nos xa nesta diputación xa rexeitáramos estar en contra desa opinión, desa intención que era naquela, ou se nos decía, pero agora que xa se puxo as cartas sobre a mesa, pois estamos completamente en contra de que se intente ir por aí. E o Ministerio intentou xustificar esta decisión como que era unha estrategia para que os concellos non tuveran déficit e flexibilizar así a regra de gasto. Bueno, nós tamén queremos que se derrogue ou que se matice ou como se... Nos pedimos a derogación desa lei Montoro porque, ademais, nos concellos de Galiza e nas entidades locales a débeda só está en 0,3 e o límite é un 3% do PIB galego. Polo tanto, creemos que desde aquí hai que manifestar a oposición a que eses fondos vayan parar o Estado. Os concellos teñen moitas necesidades, están infrafinanciados e agora con a crisis necesitan facer fronte a moitos novos gastos que antes desta crisis non había e, polo tanto, creemos que eses fondos do aforro e da boa xestión das entidades públicas galegas pois que deben quedar aí e que se deben flexibilizar a legislación para que o podan gastar os concellos e as diputacións galegas. E, bueno, xa estaba un pouco debatido en anteriores plenos e o que queremos é eso, que unha proposta sencilla que non se incaute por parte do Estado esos 890 millóns de euros e que se flexibilice ou que se derrogue a lei Montoro. Cando falamos de flexibilizar é que non haxa esos límites para o Concello. Se algún grupo se sinte máis cómodo por aí, non sei se derrogan esos aspectos lesivos para que os concellos podan utilizar os remanentes superávit, pois é o que queremos propoñer con isto. Polo tanto, pois pedimos o apoio dos grupos deste pleno a esta iniciativa. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Para fixar a posición do Grupo Popular, ten a palabra don Agustín Bamonde. Moi bo día, señoras e señores deputados. Efectivamente, xa fai 2 meses falábamos deste tema, hoxe volvémolo a traer a colación. Eu teño que decirlle, señor Castro, que se o que busca vostede é a colaboración, o apoio do Grupo Provincial Popular a esta iniciativa para mostrar o rexeitamento á apropiación dos fondos das corporacións locais, das entidades locais, teno sin dúbida ninguna, teno explícito, teno expreso e teno con todas as garantías do mundo. En primeiro lugar, porque a pretensión do Goberno Central, en principio, é descabellada. É un atropello e eu diría que hasta humillante para as corporacións locais e para as entidades locais. Solo se pode explicar partindo de que a situación económica posterior á pandemia ten que presentar para o Goberno caracteres tan catastróficos que se vexa na necesidade de incautar os fondos de todo o mundo para tratar de facerlle frente. Pero aínda admitindo isto, aínda admitindo que as entidades locales tamén deben de facer o seu esforzo e participar nese esforzo de reconstrucción, nosotros apoiamos a iniciativa porque entendemos que esa participación das entidades locais debe facerse sempre desde o respeto á autonomía local, desde o respeto á súa competencia como mellor coñecedor que ninguén de cales son os recursos e a maneira de aplicar os recursos ás persoas dos respectivos municipios ou entes locales. E tamén dende o respeto ás persoas que xestionan esa administración que tamén coñecen mellor que naide as necesidades a donde deben de aplicarse esos recursos. Polo tanto, señor Castro, se vostede o que quere é ese apoio, nosotros expresamente llo damos e llo damos con alegría e con confianza. Pero, igual que ocorreu fai 2 meses, señor Castro, o Bloque Nacionalista Provincial é especialista en presentar
mocións ou iniciativas perfectamente asumibles que as enreda con estrambotes que fan difícil chegar a acordos. Se vostede quere defender o municipalismo, señor Castro, adiante. Pero eu digo unha cousa, incluso a súa moción se queda curta. É unha moción rañicas, é unha moción pobre. En ese sentido, non chega con expresar o malestar respecto do Goberno Central. Hai que ir máis longe, hai que pedirlle ao Goberno Central que recoñeza o esforzo que xa están facendo as entidades locais na loita contra o COVID, cousa que aínda non fixo expresamente nunca. Hai que pedirlle ao Goberno Central que asine recursos tamén ás entidades locais para facer frente á desfeita que nos seus ingresos e nos seus gastos lle está a causar a loita contra o COVID, moi singularmente a participación nestes fondos europeos que se acaban de recibir ou que se van a recibir. Hai que insistir na prórroga dos plazos porque a suspensión do estado de alarma impide, lóxicamente, a execución das inversións nos momentos oportunos. E, naturalmente, hai que solicitar maior capacidade de endeudamento e liberdade para a aplicación de remanentes. Nosotros non utilizamos a vía da derrogación da Lei de Estabilidade, xa falamos dela no pleno anterior, senón a flexibilización da regla de gasto e das outras normas que permitan a utilización deses remanentes, porque ir á derrogación da lei significa unha complicación que lle dá armas ao Goberno Central na súa teima. Pero, señor Castro, a flexibilización non o digo eu, díceo as propias conclusións da Comisión de Reconstrucción do Congreso dos Diputados optan non pola derrogación da lei, senón pola flexibilización dos seus elementos. E, señor Castro, se vostede quere defender o municipalismo, as entidades locales, eu lle pido claridade e valentía. Dicía a señora Porto, hai que apuntar a quen ten as responsabilidades. Aquí a responsabilidade a quen lle corresponde é o Goberno Central, que é o que ten a sartén polo mango e que é o que quere incautar os fondos. Explíqueme entonces, salvo que eu teña problemas de xeografía, por que razón para ir desde Lugo a Madrid hai que dar unha reviravolta por Santiago e implicar a Xunta de Galicia en este problema de unha reclamación do municipalismo a nivel xeral. Explíqueme por que hai que convertir a FEGAN, todo o noso respeto a FEGAN como elemento canalizador do municipalismo galego, que ten mecanismos suficientes para comunicarse coa FEN e para comunicarse tamén co Goberno Central, pero por que hai que constituílo en órgano de soberanía nacional. Eu, señor Castro, me dá a impresión que hai dúas persoas que si ven este debate lle van a reñer. Un é a señora Pontón. A señora Pontón sabe vostede que acaba de obter un éxito electoral rotundo rompendo o tópico do nacionalismo de lugar acasarado do bloque e reivindicando un partido capaz de sintonizar coa sociedade galega, de defender os intereses de Galicia máis aló da súa identidade. Outro é o señor Rego, que acaba de presentar unha iniciativa similar no Congreso dos Diputados e que quedará estupefato vendo, como vostede dice, que non é o señor Rego, senón que debe de ser a Xunta a que pida a derrogación de esa normativa. Por eso, señor Castro, nosotros queremos apoiar a súa moción. Eu lle pido que retire esos elementos que son puramente accesorios e puramente de complicación. Incluso vou máis aló. Se non o quere facer, respeto a súa decisión. Déixenos votala por puntos para que quede ben claro o apoio do Partido Popular a esa iniciativa. Se non o quere facer así, está claro, señor Castro, que vostede non ven aquí a defender o municipalismo. Ven aquí a utilizar o municipalismo para defender o nacionalismo máis rancio e nosotros con eso sí que non podemos estar. Moitas gracias, señor Bamonde. Para defenderse está vostede, hombre. Pero non lle vai ser a señora Porto a que lle dé contestación, vai ser doña Mayra. Doña Mayra ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Dende o Grupo Provincial Socialista pois imos a apoiar esta moción, porque dende este grupo pois defendemos esa autonomía municipal que reivindicamos todos os grupos. Somos as administracións públicas que mellor cumplimos, que menos endebedamento temos e tamén as que máis investimos precisamente en achegarlle servicios e atender as necesidades dos nosos veciños, porque efectivamente pois somos os concellos esa primeira porta a que poden chamar. Tamén somos xeradores de emprego de forma directa e tamén indirecta, pois levando a cabo moitas obras, infraestructuras e investimentos. E elo pois contribúe, sen dúbida, a dinamizar a economía dos nosos concellos e tamén
a que melloren pois a economía das pequenas e medianas empresas que precisamente pois neste momento peor o están a pasar. Polo tanto, entendemos que os remanentes dos concellos son dos concellos e, por tanto, somos nós quenes de utilizalos precisamente para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños. É certo que a Lei de Estabilidade Orzamentaria pois encorseta aos concellos e non nos permite pois dispoñer dos recursos que temos en moitos casos para atender as necesidades e as competencias propias con cargo aos remanentes e, polo tanto, pois, obviamente vamos a estar a favor de que se modifique esta lei ou da súa derogación, que, por certo, pois, bueno, saben vostedes tamén que é preciso para a modificación desta lei unha maioría absoluta que agora pois, o Goberno non ten, non? Aínda así, pois, eso, dende este grupo manifestar o apoio á proposta feita polo Bloque Nacionalista Galego en esta primeira intervención. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Para empezar o segundo turno, ten a palabra don Efrén. Ben, señor Bamonde, nos imos manter a moción tal cual está e algunhas preguntas das que fixo podolle responder. Nos pedimos que sea a FEGAN a interlocutora dos concellos, porque non é algo que digamos os nacionalistas, pero senón é algo Galiza nas súas entidades locales é moi diferente a calquera outra autonomía ou nacionalidade deste Estado, moi diferente. Temos casi tantos concellos como o resto do Estado, polo tanto, moitas veces, se esa interlocución non se ten en conta esa diferenciación que hai en Galiza. Hai que tratar esas entidades que son diferentes con formas diferentes. E cando non é así, vemos como moitas veces, con talas decisións desde Madrid, cando goberna o Partido Popular ou cando goberna o Partido Socialista, os criterios perxudicannos aos concellos galegos. E vese como recibimos moitos menos fondos do Estado en todos esos repartos obxectivos, porque esos criterios non teñen en conta a visión galega. Polo tanto, neste caso, é unha das formas de que esa visión poida chegar aquí. Despois, claro, é que se non encauta os fondos do Estado, pero os concellos e as diputacións non o poden gastar, pois mire, élle casi o mismo. Pero polo menos o Estado ao mellor es utilizaba para algo. E nós o que decimos é que necesitan esas entidades poder dispor dese diñeiro. Non é que necesiten telo nunha conta bancaria bloqueado por unha lei. Polo tanto, é necesario que esa lei non exista para que os concellos podan retirala. Non imos aceptar, porque, como vostede ben dixo, nós no Parlamento de Madrid xa propuxemos a derogación a través do noso deputado, polo tanto, nós temos unha unidade de acción e vamos manter esa. Así que a moción é moi clara, non é nada do que dixo vostede, senón é apoiar o municipalismo galego e, polo tanto, poden apoiar, absterse ou teñen liberdade para decidir o seu voto, pero nós non imos modificar a moción. Moitas grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno para don Agustín. Sí, gracias, señor presidente. Pois vamos a ver, eu escoito os voceiros do equipo de goberno e non acabo de entender moi ben a posición final. Si entendo o plantexamento, pero a posición final non. Si o que se busca é o consenso de todas as forzas políticas nunha posición común frente a unha actuación que non nos parece correcta, o que me parece absurdo é que por cuestións de mínimo calado non se poda chegar a ese acordo. A señora voceira do Partido Socialista non fixo referencia ningunha á necesidade de por que hai que contar coa Xunta de Galicia para a derrogación da Lei de Estabilidade Presupuestaria, nin tampouco a esa necesidade de convertir a FEGAN en un elemento de soberanía. Eu entendo que, po fin que estamos perseguindo, non fai falta absolutamente para nada esa apelación, señor Castro. A modificación ou derrogación da Lei de Estabilidade Presupuestaria non é o mesmo, é parecido. O efecto que se pode conseguir é o efecto práctico
de sacar adiante o interés ou de non sacalo adiante. A derrogación da lei plantexa un problema importante, un problema formal, ben, nos refería a señora García, de tramitación no Congreso, co retraso correspondiente, pero tamén a necesidade de aprobar unha nova lei que recolla os aspectos positivos que tamén ten a Lei de Estabilidade Presupuestaria, que permiteu, entre outras cousas, reducir o déficit público, bridar o gasto excesivo en moitos casos das administracións públicas e que deu resultado satisfactorio. Sí que ten ese inconveniente de que embrida ahora a actuación das corporacións locais. A solución, modificación. A propia Comisión de Reconstrucción do Congreso recoñece así e aposta por esa solución. Que problema hai, polo tanto, para admitir esa circunstancia e non ter que optar pola derrogación? O que eu me temo que cando, para facer o banquete da comunión, hai que romper a hucha do neno, agora que o Estado central teña que acudir a un préstamo das entidades locais, vai pensar que a situación que ven é tan terrorífica que nos podemos poñer a temblar. Imagino que detrás de isto verán os recortes dos funcionarios, irán os das pensións, virán as subidas de impostos e todas esas outras circunstancias. Por eso, señor Castro, nosotros creemos que debemos de facer frente común, que debemos de facilitar a actuación das corporacións e de todas as entidades locais, pero o que non debemos de facer é enredarnos en cuestións identitarias de nacionalismo que a señora Pontón chama a superar e que vostede quere poñer aquí como enredo para que nosotros non votemos a súa iniciativa. Explíqueme por que temos que pedirlle á Xunta que derrogue a Lei de Estabilidade Presupuestaria. Con todo o respeto para a FEGAN, cree vostede que a interlocución a nivel nacional o Estado central a vai establecer con cada unha das 17 comunidades autónomas? Vai haber, entonces, unha flexibilización da lei presupuestaria pos concellos galegos, outra pos andaluces, outra pos catalás? Eso non ten sentido, señor Castro. Eu creo que aquí debemos de defender o municipalismo con un criterio único e non enredar para non chegar a solucións. Moitas gracias. Doña Mayra, segundo turno. Moitas gracias. Bueno, nós, con independencia de os matices que poida haber, evidentemente, no texto de a moción, pois pésanos máis precisamente manifestar ese apoio que entendemos que debería ser unámine para defender o municipalismo galego. E, dende logo, tamén dicir que, bueno, que non veñan ca política do medo. En todo caso, as propostas que hai encima da mesa prevén que, de forma voluntaria, pois os concellos poidan transferir eses remanentes ao goberno e que, a súa vez, pois o goberno lle los vai a transferir aos concellos ata un 35% como mínimo hasta os 5.000 millóns, non? Entón, bueno, dende o noso grupo, con independencia de que poida haber matices que modificaríamos, imos a apoiar esta moción porque queremos manifestar pois o noso posicionamento a favor de que sexamos os concellos os que dispoñamos dos nosos remanentes. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. E agora un turno de peche para don Efrén. Nada, pois, o que decía, nos imos deixar a moción así, vostedes están preocupados por eso, poderon traer a súa iniciativa, a proposta do BNG esta é clara, non trae ningunha proposta que rompa as costuras do Estado, nin nada, só de respeto ás institucións galegas e que se teña en contra esa especificidade que aunque non sea nacionalista, estará de acordo comigo que nada se parece aos entes locales galegos os do resto do Estado, eso é estadística, eso pode estar de acordo comigo perfectamente e, polo tanto, nos buscamos o consenso, pero con a nosa moción. Vostedes presentan as súas mocións, nos as nosas, non ten máis que debatir o tema, vamos a deixar tal cual está e, evidentemente, aquí o potente da moción e o que nos preocupa a todos e a todos os concellos é que se produza ese incautamento de fondos que non nos parece xusto, aínda que, como decía, pois o mellor hai que facer algún axuste en algún modo, pero non creemos que deben ser sempre as entidades locales as que paguen o pato das crises. Moitas gracias, don Efrén. Señor presidente, a ver, eu pedinlle ao señor Castro... Perdón, señor Bamonde, que pasou? Pedíalle ao señor Castro unha... Xa lle contestou, señor Bamonde, xa dixo que non. Xa dixo que non. A votación por puntos. Xa lle dixo que non. Non lle entendín que me eu xa entendín o que dixo e xa entendín eu que hai que someter a votación todo xunto, non se preocupe.
Votos a favor da iniciativa do Benega. 13 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos agora ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para reclamar un plan provincial urxente de reactivación económica e promoción da Mariña. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Jesús Novo. Sí, bons días a todas e a todos. Bueno, vou perder un momentiño na máis do tempo da miña moción, pois para repostar a algo que dixe aí o presidente. Mire, señor presidente, primeiro pido disculpas por haber falado no momento que non correspondía. Dígolle unha cousa. Son unha persona que se quenta moito, ainda que só verbalmente. E mire usted, non admito que se conte mentiras, e digo yo directamente. Ten vostede aí unhas compañeiras. Saben perfectamente que desde o día 5 de julio, que precisamente foi un domingo, estuvo todos os días o conselleiro nas reunións telemáticas, salvo 2. Non diga vostede que manda outra xente. Tenos aí para preguntarles. Minteu. E quero que mo admita. Entonces, eso non se debe de facer. Primeiro, infórmese. Digo yo, con bon sentido. E perdone por quentarme, se non me quentara tanto, igual chegaba, non sei, al presidente da Diputación. Pero non vallo, quéntome moito, entende? Entonces, pido disculpas outra vez. Bueno, tamén lle quero correxir ao meu compañero Poi que o dos 60.000 votos non é de Coruña, que é do Vicedo. Tamén, que dixe a chantes, non? Son votos de Coruña. Bueno, e xa empezando o que nos leva, e tamén lle pido un rogo, aproveitando que me deixan falar, a ver se podíamos poñer o marcador ese ali na ventá, porque a verdad que non vexo nada desde aquí, non vexo nada, entonces non podo controlarme, non? Bueno, pois empezando co que nos concernía. Mire usted, non sei se a redacción da moción que tedes aí vai exactamente ben, pero sí se me vai entender no que vou dicir eu. Como ben sabedes todos, e sobre todo a xente de María, Mayra e Mónica, a xente da Mariña, tuvemos pasando uns momentos moi difíciles na Mariña. Sabedes que a Mariña vive do turismo en unha grande cantidade, vive do turismo unha grande cantidade de xente. Ben sexa polo seu atractivo, ben sexa pola restauración, ben sexa por diversos motivos. Eu creo, personalmente, creo que non me equivoco, que houve un gran cambio nesas reunións que facíamos diarias, houve un gran cambio desde antes de a despois de. Por certo, tamén lle quero recordar en términos futboleros que lle gustan a vostede que ahora acabou o partido. Recorde que me dixo antes das eleccións hai que xogar o partido. Bien, agora acabou o partido. Entonces, tuvemos momentos críticos e, desde logo, houve un gran cambio desde antes das eleccións hasta despois, ou desde a campaña electoral hasta despois das eleccións. Eu creo que ese problema que tuvemos non nos favoreceu en absoluto a xente da Mariña, o comercio, a hostelería e todo tipo de xente que vive sobre todo o turismo. Non é posible que un grupo de alcaldes, por certo, do PSOE e máis do Bloque, no Concello de Foz se suban a unha escaleira, quiten unha foto e faigan un manifesto donde dicen que non se pode ir a votar, que se deben de aplazar as eleccións porque está moi peligroso o tema. Oiga usted, vamos a ver. Se non se pode ir a votar, tampouco podemos chamar o turismo. Nin tampouco podemos permitir que veña xente de fora, como así foi en certos momentos que estuvemos confinados. Creo que foi un erro
político, posto que, como dice tamén algún compañeiro desta Diputación, facemos política, non? Vimos aquí a facer política. Pero eu que pido hoxe é que usemos un pouquiño o sentido común. Non só é facer política, é usar o sentido común. E o que pido hoxe é que pa Mariña non se teña que habilitar unha partida, posto que para determinadas cousas vostedes poden usar o remanente ou non, non se teña que habilitar unha partida específica para axudar, senón que pido que se faigan actuacións na Mariña, como pode ser o arranxo de carreteras, como pode ser de carreteras, sobre todo da playa, como pode ser o desbroce. Mire, señor presidente, e posto que lle toca a vostede, que é o encargado da área, direille que no Concello do Vicedo ningunha carretera, pero ningunha que vai á playa foi desbrozada aínda por esta Diputación. Mire, eu son amigo do alcalde de Orol, estudiamos xuntos, levámonos moi ben, somos moi amigos. Me parece que non é xusto, e sin despreciar a naide, que desbrocen primeiro en Orol que nas carreteras que van á playa dos Vicedos. Eu creo que eso non é xusto. Se tratamos así as nosas playas, que non só é unha inversión, que non só é unha rentabilidade para a Mariña, se me dirá vostede que estamos apoiando e que estamos axudando. Gracias. Gracias, señor Novo. E, sobre todo, por ceñirse á cuestión. Ten agora a palabra por o Bloque Nacionalista Galego, don Efrén. Gracias, señor presidente. Bueno, o meu grupo, o que lle parece unha moción así, non sei se un brindis ao sol ou porque non nos queda claro exactamente que é o que queren facer na Mariña, máis que un destino turístico, que xa o é. A Mariña é un destino turístico porque é dos sitios máis bonitos do Estado e con as millores praias, e iso é un valor que vai ter e que vai seguir tendo. Na moción non queda claro exactamente o que queren facer. Tampouco creemos que sea un momento de fiar todo o turismo, porque estamos atados non só a Mariña, sino todos a que salga un rebrote e nos bote todo por terra. Ahora mismo está todo o Estado español preocupado por as decisións de outros partidos, ou incluso falan de como dinamizar dun festival que xa está máis que consolidado e que se dan a situación sanitaria vai seguir estando aí. Pero agora mesmo, home, parece que os macrofestivales non é o primeiro que se vai autorizar na nosa xenda, non creo. Parece que aínda non estamos no momento de que esos sean os motores económicos. Polo tanto, eu creo que a Mariña o que ten é un problema de industria, de verdad, porque son empresas como Costiña, como Hermida, ahora como Alcoa, que non reaccionamos, e iso é o que lle está pasando a Mariña. Eso é realmente o problema. Porque no turístico pode ser estacional e con este tema do coronavirus, pois evidentemente sufren os golpes dun rebrote e poden sufrir esa zona ou calquera outra. Pero a Mariña vai ser sempre un destino turístico e que a xente lle encanta por todas esas virtudes que todos os que estamos aquí coñecemos. Por lo tanto, ese sempre vai ter. Pero agora é que nós non entendemos a moción. E realmente o que lle preocupa a Mariña e polo que está é por esa desindustrialización, que é o que non é estacional, o que non entran estas crisis golpean tan duro e o que genera e fija población e traballo en toda a comarca da Mariña. Polo tanto, nos entenderíamos máis. De feito, o noso partido prácticamente todos os anos mete emendas para os orzamentos da Xunta para que faga un plan de reindustrialización e de inversión na Mariña que sempre o Partido Popular vota en contra. E agora ven unha moción que non somos capaces de entender, máis de que publicitalo como destino turístico, que estamos de acordo, pero que eso xa o ten. E creemos que o problema que ten a Mariña é esa desindustrialización. Por lo tanto, pensamos que hai que apuntar os tiros máis hacia outro lado, como é Alcoa hoxe, como haber evitado peches ou fugas como as de Costiña ou Hermida. E nós non conseguimos entender que eso vaya a reactivar a Mariña hoxe en día, porque un brote acaba co turismo estacional desa tempada na Mariña ou en Marbella.
E iso non o pode controlar nin a Xunta de Galicia, nin o Goberno do Estado, nin o Goberno desta Diputación. Entón, despois falaba de alarmismo, home, confinou a Mariña a Xunta de Galicia, algo estaría pasando ali. E incluso teñen unha sentencia do contencioso onde lle reconoce que mentiron nos datos que había na Mariña. Eu non sei se era, como decían vostedes, as declaracións dos alcaldes o que eran, era de sentido común, de tratar de controlar un brote, porque senón o que estaría hoxe en día a Mariña, se non houbera habido prudencia e non se houberan levantado voces contra esas que decían que non pasaba nada, pois estaría a Mariña con un brote incontrolado. E vostedes non querían reaccionar e tiveron que reaccionar por a responsabilidade dos alcaldes que vían que había que controlar ese brote. Así que traigan propostas serias para a Mariña, onde podan reactivar a economía e non isto que ni siquiera entendemos exactamente o que queren porque non o explican. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Ben, agora, por o Grupo Provincial Socialista, ten a palabra a doña Pilar García Porto. Ben, grazas de novo, señor presidente. O certo é, señor Novo, que á vista desta moción, a diferencia do que lle aconteceu ao compañeiro Efrén, eu creo que sí entendo por onde veñen os tiros. Vostedes siguen a mesma liña argumental que tuveron durante todo o pleno, que é poñerlle deberes a quen non ten as competencias. E eu sí que lle agradezco sinceramente o esforzo que fixo vostede por intentar centrar esta moción, porque a verdade é que viña con esa liña argumental e non foi doado. Eu entendo o seu esforzo. Pero levamos todo o pleno falando de cuestións que teñen competencias claras, nas que a Xunta de Galicia ten competencias claras, como é sanidade, como é industria. Agora vostedes falan aquí dun plan para a Mariña, falamos de Alcoa fai un momento, falamos de digitalización, fala vostede agora de turismo, claros exemplos neste pleno nos que a Diputación, por suposto, que pode ser parte, pero non pode ser o todo. Aquí o todo hai que poñerllo ao señor Feijóo e á Xunta de Galicia. Nós podemos ser unha parte, un apoio, pero non podemos ser o todo. E na Mariña, o certo é que nos 11 anos que leva gobernando o Partido Popular na Xunta de Galicia, aínda nunca vimos nin siquiera o esbozo dun plan de industrialización para esta comarca. Non o hai. E deses lodos, deses polvos, agora estes lodos, señor Novo. Eu, como lle digo, agradezcolle o esforzo, pero ante nós atopamos unha moción que non ten un contido real interesante, o único que é un ataque irreflexivo por parte dos representantes do Partido Popular que veñen máis a facer, nalgúns casos, autopromoción e noutros casos de barreira ou escudo protector do desgoberno co que se actúa na Xunta de Galicia. E eu o certo é que lle agradezco o temple porque hai que ter temple para vir e presentarse neste salón de plenos a reclamar un plan de reactivación provincial para a Mariña cando a Xunta de Galicia, como lle acabo de dicir, leva 10 anos sin facer nada para o desenvolvemento da zona e, sobre todo, despois das últimas promesas electorais de Feijóo, que eu non son da Mariña, pero a verdade é que me poñían a pel de galiña a velas, porque eso de que si gano las elecciones voy a poner las soluciones a Alcoa e outras moitas, a verdade é que poñan a pel de galiña, porque sabíamos que eran simples promesas electorais. E mire, eu creo que vostedes teñen que centrarse nos asuntos importantes. En esta moción, que eu entendo que probablemente non elaborou vostede na súa totalidade, hai certa pobreza de ideas e alguna falta de matización tamén. Mire, veñen con 4 medidas na parte expositiva, que son as que lles pasan, supoño, dende San Caetano para a moción, nas que veñen recollidas neste texto da moción. Unha delas non é unha medida en sí, é unha proposta para que o Goberno central faga para a Mariña un plan de sustentabilidade turística. É dicir, unha vez máis no mismo, que o fagan outros. E mire, a Xunta de Galicia, nese caso, sí ten un papel fundamental, que é recoller os plans
que lle presenta a Administración local, os concellos, en colaboración ou non coa Deputación, recollelos e presentalos ante o Goberno central. En este caso, conselleiro, veo a Mariña, seguramente o sabe vostede moito mellor que a min, ata onde eu sei, non se xuntou cos alcaldes para preguntarlles que tiñan que decir sobre este plan de sustentabilidade turística, de logo coa Deputación de Lugo, que podería aportar a cantidade que lle corresponde aos concellos, non estableceu ningún tipo de contacto, a contarlle aos empresarios e máis a quen puxera a orella que iban a facer un plan de sustentabilidade turística, cando en realidade o que van a facer en todo caso é elevar unha proposta ao Goberno central e poñer unha parte da cuantía económica. Pero vostedes falan de máis medidas. Mire, falan de outras que son futuribles. Por exemplo, a Xunta di que vai a duplicar as axudas para crear produtos turísticos. É dicir, a Xunta non vai a facer produtos turísticos. A Xunta vai a agardar se hai iniciativa privada que pida axudas e no caso de que as pida, se non chegan as que hai xa disponibles, como todos os anos, farán o esforzo de dispoñer máis, en caso de que isto suceda. Tamén nos plantexan outra cuestión, que é algo que ademais nós compartimos, porque esta institución foi a nai dese festival. A Diputación Provincial de Lugo foi a mai do Resurrection. E vostedes veñen aquí a decir que se poida celebrar, bueno, en verdade non sei moi ben o que veñen a decir, pero que sí que teño claro é que Resurrection, sin o apoio incondicional desta institución ao longo dos anos, non existiría. A Xunta de Galicia sumouse nos 5 últimos, como considerou. Isto, evidentemente, nós non llevamos a marcar o ritmo a outra institución. E a cuarta, deixana tamén nun terreo absolutamente difuso, porque falan de accións culturais, que sexan quen, de xerar impacto, pero que é o que nos queren decir? Que plantexan? Mire, nós estamos, igual que estuvemos sempre, defendendo a Mariña. Fixemos unha campaña de promoción conxunta de toda a provincia que vai a fortalecer a Mariña. De eso non dubide. Vamos a presentar nos vindeiros días unha APP específica para a Mariña, cando xa temos outras nas que a Mariña tamén participa. Recentemente participamos nese festival cultural magnífico que teñen o Baligái, no que para este ano nós tamén superamos o esforzo de anos anteriores. Son exemplos, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Segundo turno por o señor Novo. Bueno, a verdad que me sorprendeu. Tiña plena confianza de que esta moción iba a defender a alcaldesa de Viveiro de Trabada ou, como mínimo, a concellar de Ribadeo. Sorprendeume moito. Supoño que non se atreveron a defendela porque non quixeron votar en contra, como van a votar, da Mariña, da reactivación da Mariña. Supoño que será ese o motivo. Mire, señor Efrén, non lle vou contestar a vostede. Acabamos de levar unha moción de Alcoa e ustedes siguen. Eu non son o que me vai do guión. Fume do guión, como dixen ao principio, para ratificarlle ao presidente unha determinada cousa. Agora vou adaptar. A moción de Alcoa e do resto xa levamos antes. Se ve que solamente son serias as súas mocións. Pois siga usted polo seu camiño. Se veron os resultados da Mariña. Téñenos vostedes aí, por algo será. Algo están facendo vostedes mal. Algo están facendo mal. Traten de cambiar. Mire, en canto a pedir, non estamos pedindo nada que haxa, dixo no principio, nada que haxa que habilitar partidas específicas para a Mariña. Simplemente estamos pedindo, e sinto moito, dona Pilar, creo que non sei se irá moito vostede pola Mariña, o turismo na Mariña é unha gran fonte de ingresos, a parte da Alcoa e do resto das empresas que non están nesta moción. Bien, entonces, como é unha gran fonte de ingresos, por eso estamos pedindo o que estamos pedindo. E voulle dicir máis, mire, o que pon aí que fixa a Xunta non pon solamente a Xunta. Logo yo paso, se quere, ou yo paso ahora, nota de prensa da Mancomunidade da Mariña. Tena vostede aquí. Esta é unha nota de prensa que mandou a Mancomunidade da Mariña, que non lla vou ler, senón pásame uns minutos, e, como vostede sabe, presidida e tendo maioría do Grupo Socialista.
Esta nota de prensa dice exactamente o mismo que o que acaba de ler vostede aí que fixo a Xunta na Mariña. Para que vexa que non lle minto, paso ya cando terminemos ou paso ya agora. E insisto, é unha nota de prensa da Mancomunidade da Mariña, non do PP nin do goberno de Feijóo que a ustedes tanto lles irrita. Non, da Mancomunidade da Mariña. Por outro lado, non estamos pedindo, como dixen, ningún tipo de medidas especiales. Simplemente, a vostede, doña Pilar, e quixera que me contestara na súa segunda volta, parecelle normal o que dixen eu das carreteras da Orol e do Vicedo? A vostede parecelle normal que queden as carreteras das playas de Vicedo sin desbrozar, que as fixemos ca nosa máquina, sendo de titularidade desta Diputación, e as de Orol que esteñan desbrozadas? A vostede parecelle normal en pleno mes de julio? Home, eso creo que non é normal, eu de verdade. Entón, só estamos pedindo eso, que faigan os traballos ali, que teñen que facer, que arranxen determinadas carreteras que acceden ás praias, que promocionen un pouco turísticamente a Mariña. Mire, xa sabemos que coa Mancomunidade hai un programa que ten un nombre curioso, pero bueno, alguén lle puxo, mire, vuelve a encontrar el norte, donde colabora a Xunta e máis a Mancomunidade. Usted sabe o que significa perder o norte en términos mariñeiros? Sabe vostede? Gracias, señor Lobo. Anda, quedei no peor. Quedei un turno de peche. Vale. Pois logo lle explico que é perder o norte. E ademais, non só lle quedou o turno de peche, é que me olvidei de poñer o tempo ao principio e botou 4 minutos en vez de 3. Así que se fixo corto, imagínese vostede. De nada, hombre. Señora Porto, don Efrén, ten vostede a palabra. Ben, eu na miña intervención non dixen que o motor económico que pode ser o turismo na comarca da Mariña non sea importante. O que sí que digo é que tanto na Mariña como noutras comarcas xugar todo o turismo o que xenera é unha economía estacional, postos de traballo estacionais, e o problema que está a ter a Mariña é desindustrialización, porque o turismo ten un valor seguro sempre cando haxa condiciones para facer turismo. É verdad que esta pandemia tira por terra calquer campaña turística sempre cando che toque un rebrote. E contra eso non valen campañas publicitarias, nin vale ningunha outra cousa. Entón, evidentemente, aquí nadie dixo que non haxa que apoiar o sector turístico da Mariña, que ten a súa importancia e o seu peso económico. Pero o que dicimos, por o que están preocupados todos os cidadáns e cidadas da Mariña, é por esa desindustrialización. E hai medidas importantes que tiñanse que haber feito durante moitos anos e non se fixo. E están sendo empresas e estáse impedindo o medre a outras, pois porque non se abren os portos que hai ali para o tráfico de mercancías de frescos e cousas así, nas que se impide competir con industrias noutras localidades galegas incluso. Por lo tanto, se houbera un plan económico e real para abrir eso e para reindustrializar a Mariña, pois estaríamos nunha Mariña máis viva e con máis diñeiro. E é no que están as preocupacións. Evidentemente, cuidar o turismo na Mariña, sí, pero nun momento como este, con unha pandemia, non hai forma de dar estabilidade a un sector como o turismo. Porque se che toca unha pandemia, vanse todas as previsións. E non só pasou na Mariña, por desgraza. Pasa en todos os lados que hai un rebrote. E polo que sea, nin a Xunta de Galiza agora que ten as competencias, nin ningún outro goberno o dá controlado, porque mentras exista este virus, pois vamos ter que convivir con el e con esas dificultades que son unha desgracia, e son unha desgracia para aquel que lle toca de cerca e vive dese sector. Por lo tanto, promocionar o turismo na Mariña, sí, pero o problema da Mariña é outro, que é a desindustrialización. Por lo tanto, non, se foco, hai que poñelo aí e traballar para que a Mariña volva a ter postos de traballo que non sean estacionais e con empregos dignos. E é a proposta do BNG, de sempre, e sempre defender a Mariña. E por eso, non é que non nos parezca seria, é que non nos parece que vai o problema real que está a ter a Mariña e a preocupación que está nas mariñás e mariñaos hoxe en día. Por eso, preferíamos outras propostas. Onde está a reindustrialización? Onde está... Claro, esa competencia da Xunta entón non o podían traer.
Por lo tanto, nos defender o sector turístico da Mariña, sí, pero aquí tampouco hai unhas medidas máis alá que campañas publicitarias e non nos parece que eso vaya a solucionar ningún dos problemas actuais de hoxe na Mariña. Moitas gracias, don Efrén. Señora Porto, segundo turno. Ben, eu entendo que pode resultar incluso cansino, non? Repetir sempre o mesmo, pero estamos falando de dúas cuestións vitais para a Mariña, pero tamén para o resto da provincia de Lugo. A industrialización, o plan de industrialización pendiente por parte da Xunta de Galicia para esta comarca e o turismo. O turismo, claro, que é importante na Mariña e noutros moitos puntos da provincia de Lugo. E me remito ao que acabo de decir, eu sei que pode resultar cansino, pero quen ten as competencias directas e, polo tanto, quen ten a obriga e os cartos para actuar, neste caso, é a Comunidade Autónoma, a Xunta de Galicia. Eu dixen ao principio, señor Novo, nós podemos ser o complemento ideal, pero non podemos ser o todo, porque non temos esa capacidade. Se vostede estivera gobernando aquí, pasaríalle exactamente o mesmo. E nós non vamos a mentir, non vamos a decir o que dixo Feijóo en campaña. Non o imos a facer. Imos a ser serios e imos a ser rigurosos coas promesas e tamén con aquilo que fagamos na Mariña en consecuencia delas. Só me pareceme moito decir que as carreteras do Vicedo non queden desbrozadas. Bueno, pero é que já hai máis que están aínda sin desbrozar. Non son as do Vicedo e me parece que é moito decir que as do Vicedo quedan sin desbrozar. Supoño que ao mellor aínda non chegaron ali as máquinas de desbroce, pero, bueno, podolle poñer exemplos de anos anteriores nos que no mes de outubro se estaban facendo desbroces e, dende logo, eso non vai a pasar. Eso non vai a pasar, señor Novo. Polo tanto, me parece que ese cabreo, como vostede di, pois creo que non é necesario, porque sabe vostede que este ano os desbroces empezaron moito antes que en calquera outra anualidade. E con respecto ao que nos propoñen, e para centrarnos neste último minuto que me quede, vostedes propoñen aquí que a Diputación Provincial de Lugo diseñe, aprobe e execute un plan provincial urxente de reactivación económica e promoción da Mariña. E eu me pregunto, para que queremos a Xunta de Galicia neste país? Para que queremos a Xunta de Galicia neste país se é que non nos fai falta, señor Novo? Non nos fai falta, porque vostedes isto mesmo llo piden ao Goberno Central e llo piden á Diputación de Lugo. E nos concellos, seguramente, da Mariña, onde non gobernan, pois llo estarán pedindo aos alcaldes da Mariña. Pero cada un, como dixo moi ben dito antes o señor Bamonde, hai que pedir a donde toca, a donde hai. En este caso, isto deberíanlle de estar trasladando o seu presidente na Xunta de Galicia. En ese plan falan de que hai que recuperar a imaxe da Mariña. Eu creo que non hai que recuperala, eu creo que hai que mantela. A imaxe da Mariña é boa, e simplemente hai que mantela, porque agora a situación que temos é difícil, pero os bons tempos van a volver. A promoción turística intensiva de quen é Turismo de Galicia, señor Novo. É desta institución, Turismo de Galicia. É da Xunta de Galicia, verdad? E, por último, dinnos que queren a mellora nas inversións, especialmente no eido turístico e nas estradas, ámbitos nos que ten competencia o Goberno provincial. E eu lle digo que nese sentido se farán os esforzos necesarios para leválo a cabo. Moitas gracias. Gracias, señor Porto. Gracias. Bueno, ten un turno de peche don Jesús Novo. Mire, dona Pilar, mire usted. Cando un alcalde dun concello da Mariña está dicindo nos medios, non en calquera medio, en os medios televisivos bastante importantes, que na Mariña hai unha carnicería, xa me dirá vostede a min que promoción temos. O único que estamos pedindo é que recuperen o erro que cometeron vostedes mesmos, que recuperen o erro que cometeron. Só estamos pedindo eso. Xa lle dixen antes, e non, o que ven escrito no papel non inventamos nós, senón que é unha nota da mancomunidade. O conselleiro de Turismo, de Cultura e Turismo, xa se reuneu co presidente da Asociación de Comerciantes e xa se reuneu con hosteleiros da Mariña e xa acordaron distintas medidas. E se non, mire que lle digo, eu vou ser o primeiro que solicite e pida todo o que faiga falta da colaboración da Xunta, igual que estou pedindo aquí da Diputación. Gracias.
xa se acabou. Vale, por Dios. Xa fai un cacho, Xa fai un cacho. Non vexo cousas, pomo li, hostia, pomo li. Claro. Moitas gracias. Moitas gracias. A verdade é que usted é simpático. Eu, que conozco ao señor Novo, teño gusto de coñecelo fora daqui do pleno, pois é unha persona que aprecio porque temos amigos comuns, pero xusto colle a vostede hoxe un marrón. No, Jesús, te colle este hoxe un marrón. Eu entendo que vostede trata de sacalo adiante a mellor maneira posible, trata de sacalo adiante a mellor maneira posible. Pero esta moción para vostede foi un marrón, sin duda ninguna. Mire, eu non lle diría nada se vostede non me acusara antes de mentiroso, pero é que eu non mentín. E se non escoite vostede o audio, eu non dixen todas as reunións. Non. Eu dixen que en reunións mandou xente de segunda, de terceira e cuarta fila. Iso foi o que dixen. E iso foi verdad. Non digo se foron 3, se foron 4, se foron reunións. E iso é verdad porque os alcaldes da Mariña a mí mo transmitiron. E teño que creelos tanto como a vostede, non máis, tanto. Así que, por tanto, iso foi así. Así que eu non conto mentiras. En relación con poñer isto máis arriba, pois cando teñamos o novo sistema, pois xa se verá mellor, pero polo menos vemos algo que antes non o víamos. Así que cada un pode, pois, digamos que, autorregularse según o tempo que lle queda, non? O que pasa é que vostede, como dice, lánzase, unha persona vehemente, e que non se cabrea, é un pouco vehemente, iso sí, nada máis, un pouco vehemente. Pero iso é polo viento del norte, como dice a canción esta dos asturianos, ese é debido ao aire do norte. Bueno, dice vostede que se sorprende o que dixeron aquí, pois se supera vostede, non, que dixeron non, que non defenderan a iniciativa, a súa, determinadas persoas, non? Home, hasta aí podíamos chegar, que agora encima vostedes escollan os portavoces do resto dos grupos, igual que se nós escolléramos os seus, non? Así que non se sorprenda, porque se fomos por sorpresas, non se imagina vostede que nos sorprenda a nós de vostedes. Dios mío. Así que vamos moito pola Mariña, seguiremos indo pola Mariña, e xa lle digo que vamos a ir pronto. Don Jesús, que non me escoitou, digo que vamos a ir pronto pola Mariña, non se preocupe. Xa fomos e vamos volver a ir. E o partido xa acabou, pero hai máis partidos. E volverás a xugar, non se preocupe, teña usted tranquilidade. Vamos a votar entonces a iniciativa do Partido Popular. Votos a favor da iniciativa. 12, bueno, señor Poi, ahora sí. 12 votos a favor. Votos en contra? 13 votos en contra. Queda, por lo tanto, rexeitada a iniciativa do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 10, tamén unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para o restablecemento do servicio ferroviario na zona sur. Para defender a iniciativa, ten a palabra a doña Dolores Castro. Moi ben, gracias, señor presidente, señoras deputadas, deputados, público en xeral e medios de comunicación. Bos días a todos. Hoxe, tristemente, o noso Grupo Provincial do Partido Popular traemos a este pleno novamente unha moción para defender un transporte público de calidade e a mellora das infraestructuras que faciliten a mobilidade das persoas. Neste caso, volvemos a incidir no ferrocarril, posibilidade de transporte idóneo para garantir o dereito irrenunciable que os cidadáns teñen á mobilidade, seguridade, comodidade e, como non, a sustentabilidade ambiental reducindo o tránsito de vehículos. Necesitamos un transporte ferroviario de calidade, dispoñer dunha oferta acorde ás necesidades, tanto nas características dos trens itinerarios, tempos de viaxe e frecuencias. Lamentablemente, na nosa comunidade estes requisitos están lonxe de cumprirse. Pola contra, continúase cunha reducción e supresión de servicios por parte do Goberno central presidido polo Partido Socialista. Esta situación precaria viuse agravada nestes últimos meses polo contexto sanitario e a declaración do estado de alarma pola pandemia do COVID-19. Esta drástica reducción e supresión de servicios, pese a restablecerse o dereito á mobilidade dos cidadáns, este servicio cada vez é máis precario. Semella que Renfe, xunto co Ministerio de Transporte, Mobilidade e Agenda Urbana,
persegue darlle normalidade á excepcionalidade derivada da COVID-19. Constatamos o deterioro dos servicios ferroviarios, un agravio para os galegos en xeral, pero especialmente para a nosa provincia e, concretamente, para a zona sur da provincia, pois de 29 trenes suprimidos a Galicia, 22 afectan directamente a Monforte de Lemos e a toda a zona sur. Dende logo que dende o noso grupo de ningunha maneira podemos aceptar que a situación xerada pola COVID-19 poda ser utilizada como excusa polo Goberno socialista co señor Sánchez á cabeza para eliminar servicios ferroviarios na nosa comunidade, privando aos galegos dun servicio público esencial, mermando a economía local dunha comarca e dunha zona onde se atopa a Ribeira Sacra, loitando por ser declarada Patrimonio da Humanidade, onde temos o primeiro xeoparque Montañas do Courel de Galicia e onde seremos declarados Reserva da Biosfera. Consideramos que a discriminación ferroviaria a que o Goberno central está sometendo, especialmente a esta zona, limita o desenvolvemento que levará aparelado estas distincións na potenciación da riqueza ambiental, paisaxística e turística da comarca. É inaudito que Renfe, que depende do Goberno central, trate así a Galicia e se ensañe especialmente con Monforte ca zona sur. Non o merecemos, loitamos por vivir na nosa terra. Por iso, o Partido Popular propón ao Pleno da Corporación os seguintes acordos que foron discutidos cos sindicatos de Renfe e Adif. En primeiro lugar, exixir ao Ministerio de Transporte, Mobilidade e Agenda Urbana que non utilice a situación derivada da COVID-19 como excusa para incidir na discriminación ferroviaria que padece a nosa comunidade, en xeral e en especial a zona sur da provincia de Lugo. A tal efecto, demandar o restablecemento inmediato de todos os servicios de tren que foron suprimidos, nomeadamente a restitución e mesmo ampliación de frecuencias entre Lugo, Monforte e Ourense, e con outros puntos de España como poden ser Madrid e Barcelona, entre outros. En terceiro lugar, incrementar o cadro de persoal de maquinistas e dotar do persoal necesario os servicios ferroviarios que se prestan nestas liñas co obxecto de ofrecer un transporte de tren de calidade aos usuarios. En cuarto lugar, retomar o compromiso adquirido polo Goberno de Mariano Rajoy, sendo ministro Íñigo de la Senra, para a modernización da liña entre Lugo e Ourense, que achega aos cidadáns da provincia as vantaxes da alta velocidade. A tal efecto, recuperar a programación de actuación e o programa que deixou encamiñado o Goberno do Partido Popular para a modernización e reducción dos tempos de viaxe, coa axilización da execución das variantes do Canaval e Oural e a electrificación da mellora das vías. E por agora, remato. Moitas gracias, señora Castro. Don Efrén. Ben, a nós o que nos xenera extrañeza ou ver como hai diferentes varas de medir según a quen lle toca as competencias, porque cando falábamos dos centros de saúde podíanse recortar porque hai o coronavirus, pero se hai transporte de viaxeiros non. Con isto vou dicir outra cousa, nós estamos en contra de ambas, non debería ser unha excusa para recortar os xa paupérrimos servicios ferroviarios que hai na provincia, porque non só Monforte ten a sorte que pode perder trens, pero Sarria ou outros sitios nin siquiera porque non nos chegan, non podíamos perder 20 trens. Por lo tanto, nós dende o BNG levamos dende sempre defendendo que o que hai que facer é modernizar a liña de cercanías, electrificala, doble vía e toda unha serie de cousas que ningún goberno de Madrid fixo. Por lo tanto, nós poderíamos, decía o señor Bamón, de que nos metíamos cousas para que non poderan vostedes votar as mocións, pero nós, até o punto 3, aínda con a demagoxia que o Partido Popular fale do tren galego, poderíamos estar de acordo, pero, home, si nos vai dicir que temos que comprar o traballo do señor Íñigo de la Senra, aí sí que xa non lo pon moi complicado, porque hasta na redacción do cronograma que deixou encamiñado. Mire que labor de goberno deixou que eso é poñer nun folio, vai chegar tal día. Eso é a seriedade, home. Ese punto 4 para nós impide que podamos votar esta moción a favor, porque
O Partido Popular en Madrid discriminou o tren galego igual que fixeron outros gobernos. E aquí poñeno como se o señor Rajoy e o señor Íñigo de la Serra modernizaran ou fixeran algo por o tren galego. E non o fixo. Por lo tanto, é o que lles digo, nós estamos en contra de que recorten o pouco que hai. E até o punto 3 poderíamos incluso estar de acordo, aínda con a demagoxia que supón que defendan vostedes, pero o punto 4 xa o poñen aí para que non seamos capaces de apoiar esta moción, porque é imposible que nos defendamos a labor do señor Íñigo de la Serra, que o único que fixo foi discriminar a Galiza como outros ministros de Fomento. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Agora ten a palabra por o Grupo Socialista doña Pilar García Porto. Bueno, pois a verdade é que non deixa de sorprenderme esa estrategia que teñen vostedes, me refiro aos deputados e á deputada do Partido Popular, para cambiar o discurso en función de onde toca poñer a diana. Pero tampouco deixa de sorprenderme que para algunhas cuestións o COVID-19 e os riscos derivados del xa non existan, como este caso, e tal e como vostedes aquí os poñen, mentras noutros parece que é a cruzada fundamental. Vostedes falan como se xa tivésemos superada a necesidade de adoptar medidas especiais polo COVID. E, por desgracia, e creo que todos somos conscientes desto, o virus segue aí. E, aínda que só sexa por prudencia, esta tamén é obligatoria no transporte. Pero, bueno, non me sorprende porque suele pensar o ladrón que todos son da súa condición e como vostedes utilizan a situación actual de crise para ir desmantelando paulatinamente, entre outros servizos, a sanidade no medio rural, pensarán que o Goberno central pretende facer o mesmo. E, dende logo, nada máis lonxe desa intención. Pero, mire, creo que xa saiu, e non fai moito tempo, neste mesmo foro, nun pleno desta institución, algo relativo ao tren, que, por certo, sempre lle toca a vostede defender esta cuestión, e eu lle vou a facer alusión exactamente ao mesmo, a este informe do Tribunal de Contas, porque vostede falaba dos compromisos de Rajoy, os que deixou aí, ao meu entendo, café e cega. Pero tanto, doña Lola, tanto, me parece que é increíble. E se antes era un marrón defender o tema que lle tocou ao señor Novo, defender isto, a verdad é que non lle deixaron un papel nada fácil. Voulle ler, porque creo que todos terán coñecemento deste informe, senón lle lo achegamos sin ningún problema, o informe do Tribunal de Cuentas sobre fiscalización de los expedientes de suspensión de contratos que han afectado a las líneas férreas de alta velocidad durante los ejercicios 2014 a 2017. Perdón, quen gobernaba en Madrid? Eu creo que eran responsables o Partido Popular, con Ana Pastor e Rajoy á cabeza. E di o informe. A 31 de diciembre de 2016, Adif elaborou un informe de seguimiento sobre objetivos, en el que se indicó que no se había logrado ninguno de ellos, siendo la situación la siguiente. En primer lugar, la inversión prevista era de 8.934 millones de euros y la ejecutada ascendió a 6.863, que representa un 76,8% únicamente. En segundo lugar, los trenes, kilómetros circulados y los trenes, kilómetros circulados desde 2012 y, en tercer lugar, en todos los tiempos reales de viajes medidos por trayecto, hubo desviaciones respecto a los objetivos, siendo las mayores las correspondientes a los tramos de pum, pum, pum. Sigo lendo, porque todo sería moi extenso. En canto nas conclusións, na análisis da planificación das inversións e procedementos de control interno, simplemente para non alongarme moito. Respecto de la fase de planificación, el plan enumera los proyectos de construcción de nuevas líneas de alta velocidad, pero no describe el grado de ejecución ni las actuaciones pendientes de los proyectos recibidos a los que es preciso dar continuidad para conseguir los objetivos prioritarios establecidos. Siguen dicindo, a 31 de diciembre de 2016 elaboró un informe de seguimiento sobre objetivos en el que se indicó que no se había logrado ninguno de ellos, y una detrás de outra. E vostedes veñen aquí a decir que o Goberno actual en Madrid non ten compromisos, canto é logo o tempo que vostedes gobernaron en Madrid non conta. Deses tempos ven este informe. Isto non é ninguna invención. Non se esquezan de que, ademais, estamos nunha etapa na que hai que ser previdos coa sanidade e previdos coa hixiene e tamén nos viaxes. E voulle dicir máis, nos poucos meses que leva gobernando o presidente actual, Pedro Sánchez, nos poucos meses e sin que quedara nada desto
en riba da mesa, cando vostedes abandonaron o Goberno central, está contratada a mellora da catenaria Monforte-Ourense, está contratada a electrificación da liña Monforte-Lugo, está contratada a reparación e reforzo das pontes de Monforte-Ourense, está contratado o suministro de balaustro, está contratada a subestación eléctrica dende Monforte, está contratado ata o novo túnel de Oural en Sarria, está preparada unha nave para 50 e pico persoas que van a estar traballando mínimo entre 4 ou 5 anos nesta zona. Quen nunca montou en tren non debera sentarse ahora no banco para reclamar melloras ferroviarias. Quen nunca montou no tren, porque a vostedes, o Partido Popular, sempre lles acorda de subir ao tren cando non gobernan. Eu non recordo ningunha só reivindicación súa nesta Cámara mentras vostedes gobernaban en Madrid. Ni unha, nin a primeira. Eso sí, o día seguinte estaban reclamando. Pero, bueno, como neste caso os informes evidencian a xestión, a súa neste caso foi nula e os compromisos nos poucos meses que leva gobernando Pedro Sánchez ata agora estánse materializando en contratos xa feitos. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, empezamos o segundo turno e ten a palabra a señora Castro. Para min non é, señora Pilar, ningún marrón defender a provincia de Lugo e moitísimo menos a zona sur a que perteñezo. E miren, señores da oposición, non poña diana en nada, simplemente están expoñendo unha situación real. Poden vostedes disimulalo como queiran, pero é unha situación real. Que nos queren suprimir trenes está máis que claro. Xa no mes de outubro, como vostede recordou, do ano 19, xa estuvemos aquí discutindo unha moción relacionada co deterioro do servicio ferroviario. Xa estaban pretendendo usar materiais máis antigos na conexión con Cataluña. Xa de aquelas se pretendía quitar calidade ao tren nocturno con Cataluña. Así que xa estaba nos planes deste Goberno central a illar os galegos. E agora, co COVID-19, pretenden suprimir 29 servicios de tren, non só co resto da península, senón entre as provincias e as vilas da propia comunidade. E 22 deses 29 trenes suprímense en Monforte de Lemos. De aquelas, eu tiña confianza no lucencismo de todos vostedes. E pensaba que os servicios aos nosos veciños tiñan que estar por enriba de calquera partido político. A estas alturas, xa sei, polos acontecementos que se levan vivido, que non actúan polos veciños. Pero párense a pensar por un momento que Galicia, a zona sur de Lugo, queda con este precario servicio. Pero de verdade que están dispostos a deixar pasar isto? Nós, o Partido Popular, non. Non vamos a permitir que triunfe a estrategia de Sánchez, que aproveitando a situación creada polo coronavirus a través de Renfe, deseñou un plan de transporte incluindo a reducción da súa oferta relacionada cos trens comerciais AVE, longa distancia, media distancia e Vant, eliminando 29 trenes a Galicia, que nos conectaban con Madrid, Barcelona, País Vasco, León, Portugal, etc., entre as cidades e as vilas da propia comunidade. Perdemos a conexión nocturna e 22 deses trenes na zona sur. Podo nomear varios itinerarios que xa están suprimidos. Coruña, Monforte, Ourense, enlace con Madrid. Tren Hotel a Coruña, destino Ferrol dende Madrid. A Coruña, Lugo, enlace Madrid. Tren a Coruña, Monforte, Barcelona. Tren Hotel a Coruña, Monforte, Madrid, dende Ferrol. Trenes suprimidos desde Lugo a Coruña. Tren Hotel, Monforte a Coruña, dende Madrid. Tren Hotel, Monforte a Coruña, dende Barcelona. Monforte a Coruña, Monforte, Lugo, dende Ourense. Monforte, Lugo, dende Madrid. E así ata 29 trenes suprimidos, casi todos afectando a zona sur. A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade xa se solicitou respostas, solicitou información respecto destes servicios ferroviarios. E contestáronlle que se irían incrementando a medida da demanda. Se así fose, o tren nocturno non se suprimiría, porque supón un 40-60%. Señora Castro, gracias. Non se me emocione. Señor Efrén, ten a palabra. Ben, señora Castro, eu volvo ao que lle decía na miña primeira intervención. máis alá de que podamos creer o Partido Popular na defensa do tren galego, que temos moitas dúbidas sobre a legitimación que pode ter,
sumámonos a condenar eses recortes en servizos e aí estamos totalmente en contra. Tamén lle volvo a decir que hai esa doble vara de medir, porque podense retirar médicos nunha pandemia sanitaria, pero non se poden retirar trenes. Eso é o que din vostedes, porque aí tamén, evidentemente, ante esas contradicións eu teño que poñer o acento onde este en contra de ambas, non? Pero despois, volvo a dicir, é que o punto 4 é unha tomadura de pelo aos galegos e galegas e aos lucenses e lucén. Porque, home, falar do cronograma do señor de la Senra é que, podían haber feito unha moción moito máis asumible en ese punto, e vostedes saben, por que presumir dos abandonos que lle fixeron a Galiza? Xa sin compartir o modelo de tren que teñen vostedes, que xa digo, o BNG o que cree que hai que dotar unhos trens de cercanías modernos, electrificados, doble vía e todo aquilo que é normal en outros países. Pero xa sin compartir o modelo, o único que di o punto 4 é poñer acento nos abandonos que fixo o goberno do Partido Popular a este país. E póñeno e queren que pidamos que estemos de acordo con vostedes de que eso foi unha boa gestión. Pois por aí non podemos pasar. Se queren condenar algo puntual, pois podennos ter do noso lado, pero que isto é unha cousa que vostedes saben que non sei nin como se atreveron a poñela, porque o único que había era fume. En todos esos anos do señor Íñigo de la Senra vendeusenos fume, e viajes, viñan aquí no tren moi ben, pero non hubo nada, 0 contratos. Entón, claro, ese punto a nós é-nos imposible. Queren condenar a que se recorten servicios? Teñenos o noso lado. Queren presumir da xestión do goberno do señor Rajoy con o tren hacia Galicia? Pois é imposible, porque o fixeron igual ou peor que outros moitos gobernos que pasaron por Madrid, pero non fixeron nada por o tren galego. Entón, non sei, supoño que xa puxeron ese punto por o que nos acusaba a noso señor Agustín, que era para que non o poderamos votar a favor, porque senón non se explica. Presumir do que non se fai non se suele facer. Polo tanto, a nosa postura está clara. Nos defendemos os servicios para o tren do sur da provincia e para o tren de calquer punto do país, pero, claro, non con mentiras ou con presumir de non traer servicios a Galiza. Polo tanto, a postura do BNG está clara. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno, señora Porto. Mire, a Deputación e nós como grupo político e partido ao que pertencemos, a verdade é que nunca deixamos de reclamar servicios ferroviarios de calidade para a provincia. Cando gobernaban vostedes en Madrid, e agora un pouco menos porque están cumplindo. Pero vostedes, a verdade é que non o facían cando gobernaban ali. E agora, o día seguinte, veñen a reclamar con inmediatez que se faga, pero o que me abruma é o descoñecemento, porque é que se está facendo, señora Castro. Estáse facendo. Entonces, non sei nin como traen esta moción, porque por unha banda recoñecen o que non fixeron e por outra banda teríamos que estar, medianamente satisfeitos porque están avanzando os contratos. E fala vostede de outubro. Mira, a min quedoume gravada naquela moción cando dixeron que os trenes eran vellos. E facían os días, cando gobernaban vostedes, non eran vellos. A min eso quedoume gravado. Teñen vostedes unha capacidade para darlle a volta ás cousas e intentar enganar, e digo intentar porque isto non suele funcionar, abrumadora. Nos fixemos fai pouco a presentación dun estudio aquí na Deputación de Lugo, elaborado polo Eixo Atlántico, para analizar con criterios racionais a situación das redes ferroviarias. Eu non lembro que ningún de vostedes se presentara ali. Igual é que non teñen nada que aportar ou consideran que non teñen nada que aprender. Pero máis me sorprende porque precisamente un dos protagonistas dese estudio, exdirector xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia, fora nomeado por vostedes, Bugarín, un experto de prestixio internacional, pero ni siquiera quixeron poñer orella para ter un criterio máis alá do que lle din os seus xefes de filas. Polo tanto, a min a verdade é que non deixan de sorprenderme. Me gustaría que esta vehemencia que utilizan para defender o transporte ferroviario a utilizaran tamén diante da Xunta de Galicia para defender o transporte público no rural. O transporte público no rural, señora Castro. Eu non sei o que pasou no seu concello. No meu concello, os veciños temos serias dificultades para poder vir en transporte público ao ULA.
Eso sí, con pensións medias de 600 euros se lle pagan 50 ao taxi para que os traiga o ULA. E suerte se os espera. Polo tanto, me gustaría que utilizaran a mesma vehemencia para reclamar os servicios a quen os está quitando, a quen os está retirando, non como neste caso o Goberno do Estado que, polo menos, os contratos está os poñendo encima da mesa e está solventando. Moitas gracias. Moitas gracias. Agora ten un turno de peche a señora Castro. Un minuto. Gracias, señor presidente. Naquela ocasión, o que decíamos é que os trenes estarían vellos, pero vostedes pretendían poñelos moito máis vellos. Recórdollo. Poden vostedes vestir o santo como queiran, pero saben, como todos os que aquí estamos presentes, que a supresión de 29 trenes a Galicia, 22 deles a zona sur, terá unha repercusión moi negativa para a economía, en especial de esa comarca, que tamén é a miña. A propia estación de Monforte corre o risco de desaparecer e, con elo, as conexións desta zona con Lugo e Ourense. Sabemos o que iso pode supor para a Ribeira Sacra e toda a comarca. Por desgracia, as políticas do Goberno socialista con Podemos está a perxudicar a Galicia e moi especialmente a Lugo. Pasou coas Pontes, a Alcoa e agora queren incomunicarnos coa supresión dos servicios ferroviarios, aislarnos e que non se poda desenrolar o turismo. Nós non o imos o permitir. O que se empregue o COVID-19 como unha excusa para seguir destruindo un servicio que durante moito tempo supuxo unha das principais comunicacións de Lugo e unha fonte de emprego e desenrolo moi importante na zona sur. Por iso que nós non o vamos a permitir. Vostedes fagan o que queiran. Moitas gracias, señora Castro. Como vostede citou a conselleira, deixeme que lle dé unha información, só unha información que non sei se a terá. Pero xa lle digo que, menos mal que creo que son unha persona tranquila, gracias a Deus, porque se chegara a desayunar fuerte como o señor Novo, entón tiña que cabrearme. Porque non nos cabreamos, desayunamos fuerte, nada máis. Efectivamente. Hoxe, pola mañá, ás 11 da mañá, estuvo a señora conselleira doña Etel en Monforte. E sabe cando avisaron ao Concello? Ás 5:30 da tarde, sabendo que o seu alcalde non estaba. Este que lle parece? Pero vou dar outra información. Hoxe, ás 12 do mediodía, hubo nun establecemento hosteleiro de Monforte un networking de Asociación de Xóvenes Empresarios. Ese networking íbase a celebrar antes das eleccións. E, cando lles dixeron á Xunta, porque iso financiaba a través de IGAP, cando dixeron á Xunta que eles iban a invitar, e viron que entre eles estaba o alcalde de Monforte, lógicamente, pois celebraba ali, por respeto institucional, a conselleira dixo que había que aplazalo porque non quería que estuvera o alcalde de Monforte. Fíxese vostede que cosas. Iso, que eu sepa, non o fixo nunca o Partido Socialista. Porque iso é sectarismo. Iso é sectarismo. E iso ocurriu agora. E mire, se lle quere dar vida a Monforte denlla, hombre, teña ali o Porto Seco sin funcionar. Entón funcionará a estación moitísimo cas mercancías do Porto Seco. Póñeno a andar. Moitas gracias. Vamos a votar a iniciativa do Partido Popular, que é moción para o restablecemento do servicio ferroviario na zona sur de Lugo. Votos a favor. 12 votos. Votos en contra? 13. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Punto número 11, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptada durante o mes de xuño de 2020. Punto número 12, comunicacións de Presidencia, que eu sepa non hai. E, por último, 13, rogos e preguntas. Temos registrado na mañá de hoxe, ás 11:45, unha pregunta do Partido Popular que creo que lle podemos dar resposta, por lo tanto, non sei quen a vai a formular esta pregunta. Señor García, ten usted a palabra. Perdón, a pregunta antes cos rogos. A pregunta, sí. Moi ben. Bueno, basicamente a pregunta é que se nos poderían confirmar se os traballadores da empresa de transformación agraria Traxa, antes vinculados á Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, Suplusa, poden realizar as funcións laborais fora da encomenda que a Diputación de Lugo fixo a Traxa con respecto ás funcións que realizaba en Suplusa.
Moitas gracias, señor García. A esta pregunta vai dar resposta a señora Porto. Non llo podemos confirmar, pero, bueno, igual que non llo podemos confirmar, vostede debe ter coñecemento se accede á documentación que seguramente xa terá revisado con respecto ao encargo feito á empresa pública Traxa, xa que os traballadores desta empresa poden facer todo aquilo que sexa preciso para realizar ese encargo no marco das instruccións que, claro, lle dé sempre o seu empleador, cumplindo estrictamente o que se recolle na memoria técnica, señor García. Moitas gracias, señora Porto. Sí, quería facer unha pregunta a raíz da resposta da... Non é que non hai debate. Nas preguntas hai unha pregunta e hai unha resposta. Se quere usted volver a preguntar para o próximo pleno, pode facerlo. Pero non podo facer unha repregunta sobre esta Non, cuestión. non se pode facer repreguntas, non. Repreguntas non. Podes facer preguntas, pero non repreguntas. Por tanto, pasamos aos rogos. Ten vostede dous rogos. Non sei cal quere formular primeiro. Non teño ninguna dúbida eu. A señora só informa se o pide o presidente non ten dúdas, por tanto, xa está. Ten usted dous rogos. En todo caso, queremos que conste esta protesta, porque sí que queremos que según o reglamento... Queremos que conste a nosa protesta por non permitirse unha repregunta do preguntante, porque creemos que según o regulamento desta Cámara sí se poden facer. Moi ben, moi ben. Moi ben. Con respecto aos rogos, bueno, o primeiro rogo é sobre un sector fortemente golpeado pola situación que afecta a moitos lucenses e a moitas familias, que é o do sector das orquestras. Así, as limitacións que a crise sanitaria provocada polo coronavirus COVID-19 impón á vida social ten unha forte incidencia en moitos sectores da economía lucense. Un dos máis afectados é o das orquestras, pola suspensión e adiamento de moitas festas e verbenas. As da provincia de Lugo atravesan un momento tan difícil que fainos pensar que moitas delas poden desaparecer. A inquietude e o interese do Partido Popular lucense polas orquestras non é nova. En abril do ano 19, o Grupo Provincial do Partido Popular xa defendeu e sacou adiante unha moción na Deputación para o recoñecemento das festas parroquiais como galegas como Patrimonio Cultural Inmaterial de Galicia, na súa categoría de bens de interese cultural, e que para a Diputación colaborase coa Asociación Galega de Orquestras nas accións que se desenvolvan para as festas parroquiais galegas, sexan recoñecidas como Patrimonio Cultural Inmaterial de Galicia. A súa vez, a Xunta de Galicia puxo en marcha un novo instrumento financiero innovador específico e destinado a achegar préstamos directos aos sectores especialmente afectados, como o cultural ou o artístico, con especial atención ao ámbito das orquestras e á economía social. Recentemente, co obxectivo de coñecer de primeira man a situación que atravesan as orquestras lucenses, este grupo mantivo unha conversa co presidente das asociacións de orquestras de Galicia. Esta conversa permitiunos analizar as necesidades actuais dun sector que dá emprego a numerosas familias nesta provincia e xera actividade en toda a comunidade, en particular na nosa provincia. Actualmente, a situación das orquestras de Galicia é tan difícil que mesmo chegaron a sopesar participación nunha manifestación en Madrid para solicitar o apoio institucional do Goberno central, ausente de todo apoio e solución ás mesmas. Esta situación do sector e dada a relevancia da economía das orquestras, este grupo entende que é preciso establecer a nivel provincial liñas de axuda para as mesmas que complementen e sexan compatibles cos xa existentes. Sabemos que o organismo provincial ten na área de cultura partidas que para financiar festas que debido ao COVID-19 non se poderon celebrar e non se celebrarán. Consideramos que as contías que non se executen con este fin deben ser reconducidas en axudas directas ao sector cultural e ás orquestras. E non tería ningún sentido que tantas dificultades destas agrupacións, as contías non destinadas ás festas tras a súa suspensión pasaran a engrosar o remanente da Deputación. Polo anteriormente exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular presentamos o seguinte rogo, que por parte da Deputación Provincial de Lugo se aprobe unha liña de axudas económicas directas destinadas ás orquestras de Lugo na presente anualidade para contribuir a reducir o efecto da crise provocada polo COVID-19 sobre as mesmas. Moitas gracias. Sí, espero un segundiño que ainda non... Pois, cando acabe, non se preocupe. Cando acabe. Agora, non sei se quere facer o segundo rogo xa, porque os rogos non se contestan. Formulo o segundo rogo. Non hai ninguna contestación sobre este rogo, entón.
Te formulo o rogo, logo se considera oportuno decir algo, xa yo digo. O segundo rogo, señor presidente, corresponde con unhas declaracións que vostede fixo no pleno anterior. No pasado pleno, celebrado pola Corporación Provincial, o señor presidente, en resposta a unha iniciativa do Partido Popular, dixo: como principio e para todo o mandato, o problema das estradas da Deputación é o firme, non é a anchura. Lamentablemente, se valeron ata agora, van a seguir valendo porque cada vez hai menos poboación no rural e a necesidade de ampliar non é tanta. Con estas afirmacións, señor presidente, sobre a súa vontade de non ampliar o ancho de ningunha das estradas provinciais no que queda de mandato, realmente creemos que sentou moi mal na maioría do ámbito provincial e de forma moi directa nos ámbitos rurais, perxudicados en moitos casos por tramos de vías provinciais con estreitamentos abundantes e cun problema claro de seguridade para moitos veciños. Por eso, este grupo considera que, coa súa intervención, señor presidente, deixa ver con total claridade cal é a súa posición na loita contra o despoboamento desta provincia e nas melloras das infraestructuras ao longo de toda esta legislatura. Que para o rural sexa atractivo vivir, traballar, estar, precisa de boas infraestructuras e, fundamentalmente, das que son competencia da Deputación, que é as que temos directa competencia. Polo tanto, e polo anteriormente exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular presenta o seguinte rogo: que o señor presidente da Deputación Provincial de Lugo rectifique se foi un error e, se non foi un error, no seu caso, modifique a súa intención claramente marcada de non ensanchar por sistema as vías provinciais aducindo criterios de falta de poboación, xa que este grupo entende que debe ser o contrario, apostar por criterios de necesidade e fortalecimento da vida no rural para poder cumplir e ampliar as vías provinciais, que ademais o leitmotiv ou debería selo desta Deputación. Moitas gracias, señor García. Bueno, por brevemente un comentario pequeno. O primeiro dos rogos, dicirlle que eu mesmo estuve reunido co sector das orquestas, estiveron aquí nesta casa, e non coinciden para nada co que usted está planteando. O seu planteamento non era ese. E, desde logo, cando vemos que a Xunta de Galicia regula as verbenas, etc., etc., e non vemos que haya un plan de axudas ás orquestas, pois, home, cando vexamos o da Xunta, se vemos que podemos ser útiles e complementar eso, pero, claro, parece que a Xunta non existe nunca, só para depoñer deberes aos demais. E, en relación co rogo das carreteras, mire, non foi ningún error. E o que dixen foi que, antes de anchear, hai que arreglar o que hai, porque o diñeiro é limitado, e se ancheamos, non chegamos a máis kilómetros. E iso é así, sí, iso pasa en todos os sitios. Hombre, pregunte usted ao señor Rajoy, porque suspendeu a Prazo das Vías, por exemplo. Eso non foi o que dixo. Non foi o que dixo. Eu dixen, e digo, e volvo a dicirlo aquí claramente, primeiro hai que arreglar os bachiños e os viales que hai na súa capa de rodadura, e unha vez que teñamos eso ben, xa miraremos de anchear. Pero prioritario é o prioritario. E claro, dicirme agora vostede que para o rural son boas as infraestructuras, pois claro, pero se iso digo eu. Pero será mellor que teña un bon firme que andar con baches, porque é mellor ter 2 km con bon firme ou 1 km ancho e outro mal estado. Pois será mellor ter os 2 con bon firme. E logo a despoblación xa é pa nota. A ver se resulta que agora a población do Lugo é responsable da despoblación. E iso que ten competencias e tamén a súa comunidade autónoma. Acaban de ganar as eleccións, fagan un goberno sensible e que gestione que goberne. Nas estradas provinciais. Iso que lle podo dicir. Señor Castiñeira, pedía usted a palabra, dígame. Vou ler o que dice o artículo 129 do reglamento desta institución. Unha vez contestada a pregunta polo presidente ou quen corresponda, o preguntante intervén de novo para replicar ou para repreguntar. Coa nova intervención do interrogado finaliza o debate. Ese é o artículo 129. O sea que, tendo que... Se o ten aí, puido aplicalo no seu momento e non levarnos a lelo. Claro que pode repreguntar o señor García, digo eu. Vale, pois que pero como non lle deixa falar a secretaria e quere vostede por dicilo todo, pois así me tapata sempre.
Bueno, pois non se preocupe, xa deixei de meter a pata. Cando a copia de vostede, cando aprenda de vostede, por eso deixaron de votar os veciños de Foz, cando aprenda de Pero que vostede... ten esa manía. Pedimos informes técnicos e contesta vostede. Señor Caciñeira, que xa tuvo uso da palabra, xa non está no uso da palabra. Vale? Estou dicindo ao señor García se quere que repregunte. Moitas gracias. Bueno, alégrome desta rectificación porque efectivamente sí temos dereito a repreguntar. A repregunta a señora López Porto é por que nos mentiu na anterior sesión plenaria con respecto aos traballadores de Suplusa. Nos habíamos solicitado a resposta de se estaban desviando os traballadores de anterior Suplusa e agora Traxa a traballos que non teñen que ver ca encomenda que teñen encargado. E vostede dixo que non. Non só dixo que non, senón dixo, referíndose a quen lle pregunta, que non ten coñecemento e que a súa actitud é absolutamente neglixente e fruto dun invento. É certo que ao día seguinte, públicamente, xa se recoñeceu que sí que se estaban realizando por parte deses traballadores traballos que non son os da encomenda, como, por exemplo, a limpeza do río Cabe no tramo urbano de Monforte de Lemos, que non é unha encomenda. Non é. Entón, mentiu. E agora, a raíz desta nova pregunta, vostede dice, parecenlle entender que dice que sí que se poden facer outra serie de traballos. Creemos que non. En todo caso, pois o estudio legal desta situación levarános ás consecuencias oportunas no próximo pleno. Moitas gracias. Señora Porto, se quere responder. Eu fago esforzos, dígollo en serio. Efectivamente, esta pillería que ven aquí agora, pois vamos ca pillería logo. A ver, este ven ca pillería. Mire, no último pleno díxenlle que non tiñamos coñecemento, como era verdad. En segundo lugar, acábolle de contestar á pregunta que fixeron hoxe na que lle dixen que non lle podemos confirmar. E a continuación dixen, textualmente, que os trabajadores de Traxa poderán facer todo aquilo que sexa preciso para realizar o encargo que hai coa empresa, no marco das instruccións que lles dá o seu empleador e cumplindo estrictamente o que se recolle na memoria técnica. Quéreme dicir vostede onde dixen eu o que vostede entendeu de que si podían facer traballos fora do encargo? Podemo explicar? Espere. Isto é na resposta de hoxe. No tocante ao do outro día. Eu entendo que ao mellor vostede non revisa a documentación. Pode ser que vostede non revise a documentación. Hai unha nova zona verde incorporada a ese encargo, que é en Monforte de Lemos, porque era unha zona verde que non estaba atendendo Suplusa en iguales condicións que o resto de zonas verdes, que teñen exactamente a mesma configuración que as que sí se estaban atendendo. Polo tanto, os traballadores de Traxa fixeron os traballos que lles encomendaron. Pero mire, se vostede ten dúbidas con respecto a todo isto, eu a verdade é que non teño capacidade para explicarlo máis claro. Creo que vostede, se ten coñecemento, como lle dixen no pleno anterior, debería actuar de outro xeito, e non como está facendo aquí, e lanzando acusacións e posibles palabras sobre o que se dixo. Eu creo que son moi clara na resposta. No pleno anterior lle dixemos que non tiñamos coñecemento, contestei eu, non tiña coñecemento, en este que non llo podemos confirmar e a continuación co que lle acabo de decir de novo. Polo tanto, señor García, estes enredos de verdade que non nos levan a ningún lado. Vostede debe de ler este encargo e estudialo. Moitas gracias. Vaya rematando porque, según o regulamento, tamén entre a pregunta e as repreguntas e as contestacións non poden superar 5 minutos. E dito tamén, señor Castiñeira, creo que fomos benévolos no tratamento da súa pregunta, porque o seu artigo 129 dice que ten que presentar vostede con día de antelación a registrar unos 15 minutos antes. E xe damos resposta neste pleno. Así que non se queixará vostede. Moi ben. Dito eso, deseares a todos un buen mes de agosto e levantamos a sesión. Saúde.